Ben, bos días a todos. Comezamos o pleno ordinario do 28 de xuño de 2016 cos seguintes puntos na orden do día. Primeiro punto. Aprobación se procede das actas da sesión extraordinaria celebrado o día 19 de maio e ordinaria celebrado o día 31 de maio de 2016. Hai unanimidade. Segundo punto. Na parte resolutiva da sesión, Comisión de Economía, Recadación, Facenda e Especial de Contas, asunto número 2 da orde do día, Plan Económico Financeiro 2016-2017, perdón. Non sei se hai debate ou queren debate ou... Por a nosa parte non é necesario, vámonos a abster. Verga. Nos vamos a votar a favor. Entón pasamos á votación. Votos a favor? Abstencións? Hai un diputado que se incorporará máis tarde, falta Demetrio, somos un menos. En contra? Entón queda aprobado o plan financiero. Comisión de Medio Rural e do Mar e Medio Ambiente. Asunto número 3, Iniciativa Económica para a explotación e funcionamento do Centro de Recría da Granxa Galloso Castro. Forma de xestión. 6 minutos o voceiro do Partido Socialista, do Goberno. Bos días. Gracias, señor presidente, señores diputados e señoras diputadas. Estamos ante un evento que, desde a outra legislatura que se iniciou unha gran obra, como é o Centro de Recría que está ubicado no Concello de Castro Riberas de Lea. Entonces, como lembrarán, no mes de maio do ano pasado, a Xunta de Goberno aprobou iniciar o proceso de contratación da xestión indirecta baixo a modalidade de concesión administrativa do Servicio Público do Centro de Recría da Granxa Galloso Castro. Os servicios técnicos da Diputación determinaron que para poder culminar este procedimento era necesario a elaboración dunha memoria con aspectos sociais, xurídicos, técnicos e financeiros sobre a nova actividade que este organismo provincial vai a desempeñar no Centro de Recría precisamente polo seu carácter totalmente innovador e para xustificar deste xeito a conveniencia e a oportunidade económica para a provincia da posta en marcha destas instalacións públicas dende a Diputación. Por este motivo, a Diputación puxose en contacto coa Universidade de Santiago de Compostela para, coa súa colaboración, nomear os integrantes de unha comisión técnica que se encargase desta memoria. A proposta da Universidade, esta comisión técnica está integrada polo profesor a investigar da Facultade de Veterinaria Eduardo Llut e o profesor de Economía Agraria Francisco Sineiro. Estes reputados expertos foron os responsables de redactar o informe económico, técnico e sanitario que hoxe presentamos ao Pleno para a súa aprobación e posterior publicación no Boletín Oficial da provincia durante un mes. Este documento estará a exposición pública para que todos os cidadáns que o desexen, principalmente os profesionais do sector gandeiro, poidan consultalo e facer todas cantas achegas consideren necesarias. Transcurrido este prazo legal de exposición, quedará aprobado definitivamente este informe técnico sempre que non haxa alegacións. Isto permitiríanos continuar co dito proceso de contratación a través do modelo de xestión pública e coa participación directa dos propios gandeiros, como sempre defendemos do Centro de Recría para a súa posta en funcionamento neste mesmo ano. Ao respecto da memoria que hoxe presentamos, destacar varios aspectos que reafirman a necesidade, rendibilidade e oportunidade económica que supón a posta en funcionamento na nosa provincia do que é o primeiro centro de recría de gando vacún público en España. Por exemplo,
determínase que a comunidade galega ten unha demanda de recría de máis de 100.000 cabezas de gando, con respecto á provincia a demanda de recría dunhos 50.000 exemplares. Na actualidade en España hai tan só 4 centros de recría, 3 totalmente privados que se sitúan en Mazaricos, na provincia da Coruña, con unha capacidade aproximadamente de 1.000 novillas, outro en Pantón con capacidade para algo máis de 350 e o máis importante en Mallén, na provincia de Zaragoza, con unha capacidade de 9.000. Ademais, hai outro en Guipúzcoa, en terrenos públicos da Deputación, pero onde a explotación a leva o sector privado en base a convenios. Este último ten capacidade para 300 novillas e no que eu entendo está máis dirixido polas cooperativas. Polo tanto, o Centro de Recría da Deputación de Lugo plantéxase como primeiro centro de titularidade pública de xestión pública mediante concesión administrativo ao abeiro das directivas da Unión Europea que existe en España. Neste punto, compre lembrar que as instalacións públicas do centro da Diputación acollerán a 3.000 novillas, duplicando a capacidade de recría que hai na comunidade galega. Constátase que o precio da recría oscila, según os datos da Universidade, sobre uns 1.400, 1.800 euros, e eu, que son un pouco máis optimista, falaría duns 1.300, 1.700. A Deputación, gracias ao modelo de xestión para como requisito que os custes no seu centro público sean menores. Ademais, hai que ter en conta que as nosas instalacións aforrarán cuantiosos gastos correntes como, por exemplo, os enerxéticos, pois contamos cunha planta de biogás que fará este centro sexa prácticamente autosuficiente e sostible, pois os churros convertiránse en enerxía. Neste escenario, a programación do Goberno é aprobar definitivamente no mes de setembro os pregos de concesións e reglamento de funcionamento do centro para a adjudicación antes de que rematase o ano 2016. E isto é un pouco por encima o principal acordo que tivemos na Diputación. 6 minutos, voceiro do Partido Popular. Sí. Ben, quero facer constar que por parte do Grupo Provincial do Partido Popular solicitouse que quedara en riba da mesa este asunto para, co fin de chegar a un consenso entre todas as forzas políticas e polo ben do centro de recría, pois poder aportar todas aquelas cousas que este Grupo Provincial pois pretende que aportar para chegar a un bo fin, non? Tendo en conta pois que se aprobaron os orzamentos, queda claro que este grupo ven con afán de construir e non de facer unha crítica, e tendo en conta tamén pois que o centro de recría era o buque insignia do anterior presidente da Diputación Provincial, e igual que a situación do anterior presidente provincial, pois agardamos que non se vai a pique como se foi o anterior presidente, pois entendemos que o centro de recría é moi importante, moi necesario para as explotacións e para o sector agrogandeiro da nosa provincia. Pois nese senso eu creo que deberíamos chegar a un acordo entre todas as forzas políticas, contar con nós. Ao fin e ao cabo, pois estivemos gobernando a Diputación Provincial durante varios meses. Este diputado pois traballou para conseguir que ese centro de recría chegue a bo porto e chegue a funcionar. E, lóxicamente, pois, en esa comisión técnica que debería estar representado tamén todos os grupos provinciais, non estivemos, non se nos chamou para aportar tamén ideas. Non discutimos que as persoas independentes da universidade non estén capacitadas, desde logo non vamos a discutir a memoria que presentou esa comisión técnica, pero sí nos gustaría haber estado aí, non? Entón, lóxicamente, nós temos que ser consecuentes tamén coa idea que tiñamos. Hai un informe do anterior secretario no que é máis partidario dunha concesión de manial
para a hora da xestión. Estamos de acordo, desde logo, que non debe ser unha xestión directa, e máis tendo en conta tal e como se está levando a xestión da Granxa Galloso Castro, pois, lóxicamente, coincidirán comigo tanto o deputado delegado que coñece o sector como o presidente, de que é unha situación ruinosa, calamitosa, donde debería ser un centro que debería ser exemplo e no que se puderan mirar as granxas da provincia, e é totalmente contrario. Estamos investindo 1,5 millón de euros todos os anos e non somos capaces nin de producir o alimento para as vacas de leite que conta a Granxa Galloso Castro. Con esos mimbres, desde logo, non podemos optar por unha xestión directa, tendo en conta, porque senón pois, o desastre sería total. Por eso entendemos que debe ser unha xestión indirecta. Pero de aí a ser unha concesión de manial ou un contrato de servicio público, entendendo que a recría de novillas, desde logo, non é un servicio público como tal para unha administración como é a Diputación Provincial, pois, desde logo, temos moitas dúbidas de cal sería o máis axeitado ou máis acaído. Desde logo, tampouco nos pechamos a que poida ser a concesión de manial ou o contrato de servicio público, pero, desde logo, é algo que deberíamos falar e, ao mesmo tempo, poñer en riba da mesa tamén xa o regulamento de funcionamento. Se acordamos e pactamos ese regulamento de funcionamento ao mesmo tempo que pactamos os servicios, e, desde logo, no informe de contratación así o dice, que antes de proceder á contratación dun servicio público deberá terse fixado o seu réxime xurídico que declare que a actividade de que se trata queda asumida pola Administración a través, por exemplo, dun regulamento do servicio que ordena as relacións entre concedente e concesionario entre este e os usuarios destinatarios do servicio, así como o sistema económico de tarifas a pagar polos usuarios, baseado, por exemplo, no estudo económico incorporado á memoria de actividade do centro de recría e os mecanismos para a súa actualización. Por todo eso, eu creo que volvo a reiterarme en pedir que quede en riba da mesa e tratar de chegar a un acordo no modelo de xestión que sexa o máis oportuno, o máis interesante para levar a bo fin o centro de recría. 6 minutos o diputado non escrito. 6 minutos o BNG. Nós, en todo caso, dado que foi unha proposta feita cando estábamos no goberno, por pura coherencia e lealdade, vamos votar a favor. 3 minutos. Gracias. Vamos a ver, eu rogaría a todas as forzas políticas, isto ten que continuar, dado que xa vamos con retraso, pero o importante non é que teña que ir máis deprisa ou menos deprisa. O importante é que aquí os políticos, desde o meu punto de vista, non pintamos nada, porque se neste momento hai unha comisión técnica formada polos profesores da universidade, por secretaría, por intervención, por contratación, creo que nosotros non podemos manexar as nosas anchas aquilo que se chama unha comisión política para seguir o que é. Con referencia á concesión de Manial, eu quero dicirlle que na outra concesión pública vai ter dereito todo o mundo, hai unha exposición pública, despois se expoñerán as bases, despois se adjudicará, aí non temos moito, é dicir, vai ter acceso todo o mundo. E, aunque agora poñamos 1.800 euros como máximo o coste dunha recría dunha novilla, pois a empresa que o faga vai a facelo con costes moito máis baixos, desde o meu punto de vista. Hai unha intervención súa que me ven a dicir que a finca Galloso de Castro, si é verdad que podes asegurar que na miña chegada vin un tanto de abandono, é dicir, pero non quere dicir que a finca non produzca. Non hai nada máis que ir dar un paso a Castro, invito-os a que vayan ver donde xa hai unha partida importante de erva recollida, algo máis de 45 hectáreas sembradas de millo, e iso quere dicir que nun traballo de un mes ou un mes e algo está posta xa as primeiras pedras. Eso está ali que o poden ver. Polo tanto, se ao final hai 3.000 e non sei o que haberá no outro lado, que falaremos deso noutro momento, a finca dá moito de sí, o que si é que hai que poñela a producir.
máis do que neste momento pensamos. Por lo tanto, confío plenamente que os costos por novilla vanse abaratar e van ser moi baixos. E eu creo que neste momento temos que aprobar esta iniciativa porque despois ainda nos quedan uns pasos por diante e eu, nas alegacións ou no propoñan, eu, desde logo, creo que a Comisión é que nas ten que valorar. Eu creo que o ámbito político aquí que vai pintar pouco. Gracias. 3 minutos, o vocero. Ben, si precisamente con ese tipo de contrato de servicios si vai ter máis implicación os políticos, desde logo, a hora de toma de decisións ou de definilo moito máis que na concesión de manial, no que non hai unha relación entre concesionario, usuario e entidade concesionaria, co cual vai haber unha máis intervención política, co cual é contrario ao que estivo dicindo agora. E a min o que me preocupa é iso, cando precisamente o director da Granxa, irresponsable da desfeita que ali atopamos e que non se produzca o alimento e que haxa que comprar a totalidade do alimento, e alégrome, facendo un inciso, de que si se sementara, lóxicamente, porque este deputado deixou comprado o abono, deixou comprado a semente, e sería moi dificilmente defendible que non sementaran e deixasen estropear a semente que se deixou comprada. Pero, desde logo, o ano pasado non se recolleu ningún tipo de silo de erva, ningún tipo de silo de millo e comprouse todo o alimento para esos animales. Entón, o que me preocupa precisamente é iso. Alégrome tamén que chegara e tome medidas con esa situación. Desde logo, o primeiro que tiña que facer era destituir o responsable deso, que é o director da Granxa. Pero, volvemos ao mismo, non? Lle digo que, aínda que poidese ser unha opción, e non digo que así está avalada polos informes de Secretaría de Intervención e de Contratación, pode ser a outra opción mellor ou non. Sería discutible e é algo que teríamos que pôr en riba da mesa. Pero, desde logo, o control político é o que me preocupa. O que non me preocupa é o control técnico e os informes que emitan os técnicos. Desde logo, a nivel de iniciativa privada están funcionando perfectamente estos centros de recría. O que me preocupa é cando se fai un control político e os políticos que teñen que facer ese control pois non teñen coñecementos suficientes e toman decisións que ao final non poden ser acertadas. E despois, a maiores, temos toda a problemática, aínda que me dice que sí, e estou de acordo con vostede, aínda que o informe técnico dice que está totalmente desaproveitado as hectáreas de terreno que ten a Granxa porque non está producindo, e eso está aquí no informe, non pode negalo vostede, pero sí creemos, e así por eso pretendíamos e fixemos a compra de semente para poñer en produción esas hectáreas, pero desde logo non chegan nin para producir o alimento para a súa capacidade máxima, nin chegan tampouco para a xestión desos residuos e esos purines. Lóxicamente, co cual a fosa de almacenamento que ten é menos da cuarta parte do que se necesita e o terreno tampouco é suficiente. Co cual, hai moitas cousas que facer e reformar para que iso empece a funcionar. Desde logo, nese informe xa dice que hai que investir máis de 1 millón de euros ou preto de 1 millón de euros en instalacións, en reforma desas instalacións para poñelo en marcha. Non tendo en conta tamén despois toda a problemática de bioseguridade e moitas máis cousas que non é o momento aquí de debatir. Por eso lle decía, non nos demos demasiada presa, tratemos de que se fagan as cousas ben e non por apurarnos a poñelo en funcionamento despois de facer unha inversión de 12 millóns de euros máis outro millón de euros máis ahora, despois ao final consigamos que os nosos gandeiros non acheguen ali as súas xatas por medo que poida pasar no centro de recría. Así que por eso lle pido, ten a nosa disposición a colaboración tanto personal como técnica en todo aquilo que poidamos mellorar para tratar de levar a bo porto este proxecto. Un minuto. Vamos a ver, señor Ulla, igual non me explico correctamente. Perante a dúda, é dicir, eu digo que esta é unha xestión pública onde vai ser trasladado a empresa Cocolla. Non creo que sea a Diputación quen determine ciertos parámetros dentro da administración desa sociedade, pero creo que, incluso gozando da legalidade, debía de controlar
o que son os gastos dos cartos públicos. Non coller e darlle a unha empresa que pode xugar ás súas anchas e a min, polo que os técnicos me informaron, creo que hasta seguiría dunha legalidade dudosa o facelo da outra maneira. Iso é cousas que os sin. Eu podolle dicir que non vou a pararme no abandono que viña de atrás, porque cando un se fai cargo nun goberno, o único que lle queda é tirar para diante e mellorar o que outros fixeron. Non me vou a parar a facer. Eu tamén sei que estuvo ali 3 meses vostede e non notei ningún cambio. Pero eu sei que en 3 meses non se fan cousas, vale? Pero tampouco non notei ningunha actividade, iso créamo. Cando eu cheguei, que quero dar agradecimento públicamente ao señor alcalde de Castro de Rei, o primeiro que fixen foi dirixirme a él, me fun ao Concello e conseguimos ter a licencia das obras. Polo tanto, no mes e algo de chegar eu, xa tiñamos o que é a licencia. Polo tanto, o que fixen eu, o podía haber feito este neses 3 meses, a pesar de ser colegas. Por eso quero agradecer públicamente o comportamento do señor alcalde de Castro de Rei. E dito todo isto, nosotros non vamos a retirar, desde o meu punto de vista, porque isto necesita camiñar, necesita chegar ao seu fin o canto antes, porque os gandeiros están esperando que nosotros poñamos en marcha este centro para eles. Porque, miren, a política que se está a desarrollar no campo é nefasta, por 2 razóns. Cando ustedes chegaron ao goberno, e non mo toma mal, o centro de Voz foi desmantelado. Entón, a xente non cree nesas cousas. E no centro de recría temos que apoialo, porque os nosos gandeiros teñen unha capacidade mínima en canto a terreo para poder cuidar as novillas nas súas casas. Polo tanto, nin avanzan as concentracións, nin teñen capacidade, e eles están rabiando e están falando todos os días a ver cando abrimos o centro. Por eso non debemos demorar, e creo que están boas maus como son os técnicos, tanto digo da Universidade como da Diputación, e polo tanto temos que tratar de expoñelo ao público e haberá as súas reclamacións, e eu estou aberto a que ustedes fagan algunhas, os técnicos o valorarán e se lles contestará e seguiremos para diante. Moitas gracias. Ben, eu solo dicir que isto máis ben que un control político é un control público, non é un control político en sí do tema. É dicir, que eu creo que entre o control público vai expoñer ao público, vai facer alegacións e despois se resolverán. É dicir, que eu creo que máis ben un control público que un político. Pero, bueno, en vista de todo isto, pasamos á votación. Votos a favor? Abstencións? Queda aprobada a iniciativa. Comisión de Promoción Económica e Social, asunto número 4, proposta de aprobación inicial. Se procede da ordenanza do Servicio de Teleasistencia Social no Fogar. Neste punto non sei se hai debate. En principio, na Comisión Informativa había unanimidade. Hai unanimidade? Sí. Pasamos a votación. Votos a favor logo? Unanimidade. Queda aprobada a ordenanza. Asunto número 5, proposta do Goberno provincial para exixir ao Goberno do Estado a posta en marcha con carácter inmediato dun plan de emerxencia social e de medidas encamiñadas a xerar empregos de calidade que garantan unha vida digna. 6 minutos o voceiro do Goberno. Moi bons días, moitas gracias, señor presidente. En primeiro lugar, quero felicitar a compañeira Mayra García pola súa incorporación a esta corporación. Pois é a primeira ocasión que teño de facelo en público despois de telo feito en privado, a que lle desexo moito éxito na súa andaina e a que lle desexo tamén pois moitísimo traballo que seguramente que o saberá defender con dignidade e con responsabilidade. Falamos agora dunha proposta do Goberno desta Deputación Provincial para exixir ao Goberno do Estado a posta en marcha con carácter inmediato dun plan de emerxencia social e de medidas encamiñadas a xerar empregos de calidade que garantan unha vida digna. Eu creo que ninguén de nós somos alleos máis alá da percepción ou dos aspectos que pretendamos sinalar como culpables da situación que están
a vivir milleiros de persoas en este país, moitísimas deles na provincia de Lugo, en todos os concellos da nosa provincia, en moitísimas familias, en moitísimas casas que todos coñecemos. Antes de comezar coa exposición en concreto do punto da proposta sometida a debate, a aprobación se procede, reseñar que hai unha emenda presentada polo Partido Popular que non se acepta, esa emenda non se inclúe, se lle presenta unha emenda de sustitución na que din que o Goberno Central e a Xunta de Galicia continúen a facer o que están a facer tratada agora. Non consideramos que é insuficiente, pois a situación é a que é, dende o Goberno consideramos que se deben aplicar novas medidas. Case 9.300 fogares da provincia de Lugo teñen serias dificultades para chegar a fin de mes. Estos son datos, os datos son fríos, pero é a verdade, é a realidade que todos coñecemos. 9.300 son unha presa deles, non son unhos poucos, non son casos illados, son unha boa presa deles que teñen dificultades para chegar a mes. Moitísimos deses que están nunha situación de pobreza enerxética, esa nova pobreza do século XXI, no que moitísima xente ten dificultades ou non pode directamente asumir o coste de un servizo que hoxe é básico e fundamental para que calquera persoa poida vivir con dignidade. Pagar a luz para poder cantarse un pouco no inverno ou poder pagar a luz ou un pouco gasoil para poder cociñar, para poder alimentarse e comer quente. Existen eses casos e todos os conocemos e non podemos allearnos deles. Temos un problema estrutural en relación co emprego. Non somos capaces de crear emprego en sectores con un importante potencial. Non somos capaces de crear emprego de verdade. Non hai que confundir a cifra de paro sobre a que non houbo ninguna evolución. No mes de maio de 2011 había 22.000 parados na provincia de Lugo, os mesmos que hai hoxe en día. Algo significa eso, pero, sin embargo, hai moitísimos menos traballadores en activo. Hai moitísimo menos xente inscrita na Seguridade Social. Unos porque se xubilaron, outros porque directamente non se inscriben nas oficinas de empleo porque non teñen ninguna expectativa albergada en que eso lle solucione a súa situación de búsqueda de emprego. Outros directamente porque prescinden de inscribirse na Seguridade Social, xa o farán se algún día toca a bicoca de ter un traballo, porque dá a sensación de que hoxe casi non é un dereito, senón máis ben que é unha bicoca. Non temos que facer algo en materia de empregabilidade e temos que facer algo que nos leve a estruturar a capacidade de creación de emprego dos sectores estratégicos, dos sectores potenciais e daqueles que temos por explotar en esta provincia. É un emprego de calidade, non vale un emprego calquera. É verdade que hoxe, en España, no conxunto do Estado, hai unha cifra de parados un pouco inferior a hai uns anos, non? Pero é verdade tamén que hai as mesmas horas de traballo. Eso non significa que haxa máis traballos. Eso hai xente, significa que hai máis xente facendo o mismo volumen de traballo. Eso tradúcese no cidadán, no traballador, en que ten traballos por menos horas, en que ten traballos con menos remuneración, e donde antes un traballador nunha xornada de 8 horas con un salario digno, por poñer un caso, un salario de 1.200 euros, hoxe ese posto de traballo non o ocupa ese traballador, ocúpano dúas persoas con media xornada e salarios de 400 e pico euros. Ben se ve cal é a tendencia e cal é o que se persegue. Eso é froito dunha reforma laboral que é desastrosa, pero se alguén lle molesta o calificativo de desastrosa, que polo menos non atroxou os impactantes obxectivos que se presumían dela cando foi aprobada co rechazo de todos o resto de grupos políticos e co rechazo social que tivo. Máis de 400.000 mozos tiveron que abandonar o país. Tampouco son 2 ou 3, son unha presa.
Son moitos deles, pero non son só os que faltan nas casas, son os que tampouco van a estar dentro de uns anos para seguir contribuindo ao desenvolvemento deste país. Moitos están ansiosos de volver, pero non teñen a oportunidade de volver. E moitos estableceranse alá onde foron e quizáis monten alá a súa vida e veñan aquí de vacacións. E Galicia, e Lugo e España non pode vivir das divisas, non pode vivir do diñeiro que manden os emigrantes, porque unha cifra moitísimo inferior podería entenderse como mobilidade exterior, podería entenderse como mobilidade no posto de traballo, como búsqueda de experiencia ou fortalecemento do currículum. 400.000 só ten un nombre, que hai emigración en España en busca de traballo. Só acepta ese nombre, e sabémolo todos, e sábeno moi ben os pais que se lles están indo os fillos, moitos dos que xa foron e volveron e ora ven como os fillos repiten a súa historia. Temos un escenario de baixa productividade, de pequeno tamaño empresarial, un carácter estacional do noso sistema productivo, debilidade, en definitiva, dunha economía centrada na competencia vía custos e con pouco músculo innovador e tecnolóxico. Camiñamos cara a que España sexa a China europea. Eu creo que non debe ser o modelo que debamos seguir, porque as contas, as macrocontas de China irán moi ben, as contas dos chinos non van tan ben. Eu creo que ese non debe ser un modelo polo que aposte España. E máis, verémoslo despois cando hai medidas que ás veces a patronal, o sector económico puxante e as posicións políticas máis liberais lles espanta, que veremos que non é certo e que hai experiencias na historia que non lo din que é diferente. Pero mentres creamos todo isto, tamén é necesario crear un estado de garantías e un estado de dereitos da xente que lle permita desenvolverse e vivir o día a día con certa dignidade, sen moita alegría, sen moita algarabía, pero menos coas garantías de que poden facelo en unha situación digna e que poden facelo con unha certa esperanza de que poden sair adiante, de que se están facendo as cousas para mellorar. Por iso, pedimos ao Goberno de España a derogación con carácter inmediato da reforma laboral que aprobou o Partido Popular e que se estableza un modelo de emprego precario e de baixos salarios e non de baixos salarios, así como un sistema de relacións laborais en equilibrio de poder entre traballadores e empresarios. Eso é o que foi a reforma laboral. Instamos tamén ao Goberno de España a subir o salario mínimo interprofesional para que acade en 2 legislaturas o 60% do salario medio neto, que é a contía que sinala a Carta Social Europea como retribución mínima suficiente. E mentras eso non se acada, unhos dereitos laborais, como Dios manda, e unha situación de xeración de emprego que poida sacarnos da situación na que estamos, tamén que o Goberno de España, en colaboración coa Xunta de Galicia, que ten competencias na materia, poña en marcha un sistema de garantía de ingresos que ofreza recursos mínimos a familias en situación de vulnerabilidade ou en risco de exclusión social, así como tamén o Goberno de España, en colaboración coa Xunta de Galicia, a que lexisle un marco de cobertura social sobre un servizo mínimo de suministro de enerxía, electricidade e gas que garanta que ningún fogar poida ser privado dun mínimo de cobertura de subsistencia. 6 minutos o diputado Nasrito. 6 minutos o BNG. 6 minutos o voceiro do Partido Popular. Sí, bons días a todos. Bueno, lóxicamente esta proposta que fai o Partido Socialista reflicte prácticamente o modelo económico e o modelo de emprego que presentou o señor Pedro Sánchez fai ben poucos días para unhas eleccións xerais. Non parece que sea o momento de debatir este tipo de moción, xusto cando os españois, os galegos e os lucenses tamén veñen de falar non fai máis alá de 72 horas. Entón, eu creo que está claro, e así o dixo o Partido Popular, o señor Rajoy durante toda a campaña, que somos plenamente conscientes que o principal
problema que teñen os españois é o desemprego, pero que sexa precisamente o Partido Socialista o que veña a dar leccións de reformar de forma inmediata a reforma laboral que está dando os seus frutos, a dar leccións de como crear emprego, a dar leccións de como sanear as contas públicas para manter os servicios sociais, e todas estas cuestións que vostedes analizan, pois parece que non é que non llo compremos nós, é que non llo compran os españois. Iso fixo que levaran aos peores resultados da democracia ao seu partido, iso fixo precisamente que deberan ter un pouco máis de humildade en recoñecer que ese mensaxe catastrofista de que estamos nunha situación absolutamente desesperada non lle la compra a sociedade. E non lle la compra porque os españois, os galegos e os lucenses non son tontos e saben perfectamente da situación da que viñamos no ano 11 na que deixaron vostedes a España e na que estamos agora. Unha situación dificultosa para a sociedade en conxunto e moi dificultosa en especial para moitas familias, pero nunha senda e nun camiño que é por onde deben transitar as cousas. Polo tanto, sendo conscientes da sensibilidade do tema, por eso lles anunciamos que vamos a presentar unha emenda que esperemos que a apoyen no sentido precisamente dese camiño que se está levando a cabo por parte do goberno, dos gobernos das distintas administracións, do goberno do Estado, da Xunta de Galicia, de que se continúe nese esforzo que se está a facer, lóxicamente, para quen máis o necesita, que son, lóxicamente, as familias que están en desemprego, que están en risco de pobreza ou que están en risco de exclusión social e que son as principais víctimas da crise económica, unha crise económica na que vostedes teñen unha gran culpa, ou non a recoñecer nun primeiro momento e ou non saber xestionala nun segundo. Pero nós, xa digo, nesa sensibilidade que creo que debe haber neste tema, nesa mao aberta que o presidente en funcións, que o gañador das eleccións xerais, o señor Rajoy, acaba de facer, creemos que debemos todos facer un esforzo por deixar xa esta demagoxia que sempre utilizan os socialistas e que os está levando a donde os leva, e tentar profundizar nas reformas, continuar ese camiño e demais. Está claro, e así o reflicten todos os datos económicos de organismos independentes e internacionais, que as tasas de pobreza e de risco de exclusión social en Galicia están por debaixo do Estado. Está claro que a Xunta de Galicia ven de facer un esforzo presupostario claro e de aposta clara pola inclusión social, con uns datos de incremento dos orzamentos para a política social nun 12%, de incremento das risgas, de incremento dos tickets eléctricos e apoio ás familias con problemas para pagar a luz, para as familias que teñen problemas ca vivenda, para as familias que teñen ningún dos seus membros en posibilidade de traballar neste momento. Por lo tanto, estamos no bo camiño, que non o queiran recoñecer é o seu problema, pero a xente sabe que estamos no bo camiño. Por lo tanto, o que facemos neste momento, é dicir, 2 días despois das eleccións xerais e de que os ciudadanos falaran, é presentar unha emenda co ánimo de que podamos xuntos camiñar en defensa de quen máis o necesiten, de que se cree máis emprego, se siga na línea que se está a facer, por debaixo, por primeira vez en maio, dos 4 millóns en todo o Estado, moi por debaixo dos 3 millóns que vostedes coas súas políticas demagóxicas e fáciles crearon en 4 anos de legislatura, e, así mesmo, de incrementar e seguir mantendo este nivel de apoio social ás que máis o necesitan, que, lóxicamente, son as familias que non teñen ningún tipo de ingreso. Polo tanto, propoñemos unha emenda de sustitución ao seu texto dentro precisamente do enfoque da situación na que nos atopamos, porque creo que, ademais, a non existencia de maiorías absolutas no Estado, pero sí a clara vontade dos españois de que o Partido Popular continue a gobernar como gañador das eleccións e incrementando o seu apoio de forma claro desde fai 6 meses. Instamos ao Goberno Central e ao da Xunta de Galicia que continue a desenvolver as políticas de creación de emprego, as de protección daqueles colectivos que se atopan con máis dificultades, para que retomen a posibilidade de entrar no mercado de traballo ou encontren unha solución ao seu risco de exclusión. 3 minutos o vocero do Goberno. Moitas gracias, señor presidente. Señor García, non sei se se decatou que comecei a miña exposición dicíndolle que non se admitía a súa
a súa emenda e os motivos polo que, co cal creo que non cabe máis debate sobre a mesma. Xa a tiñan presentada e xa lles explicamos que non se admitía e as razóns polas que non se admitía. É verdade que antonte foron as eleccións. Está ben que vostedes utilicen os datos así como lle parece en campaña electoral, pero hoxe poden dicir a verdade. Hoxe poden dicir a verdade. España non xera emprego. En España hai 13.000 traballadores menos que hai 4 anos. É verdade que baixou a cifra do paro. Non sei exactamente a cantidade, pero é moi fácil de botar os números dos que baixan porque non queda máis remedio que o baixen. Baixan porque non atopan traballo. 400.000 que se foron de España. Eses non son parados españoles, pero en España non atoparon traballo, É moi fácil dicir que baixo o número de parados en 400.000 se cruzaron dos Pirineos para arriba, do Miño para baixo, ou de Gibraltar para baixo, ou de Valencia para a dereita, ou de Fisterra para a esquerda. Eses 400.000 non atoparon traballo en España. Non son 400.000 parados menos, son 400.000 cidadáns menos en España que tuveron que fuxir. Algún se jubilou e non se repoñen. Outros non se inscriben na Seguridade Social cando acaban a súa formación. Ese é o número. Ese é o número. Non é que haxa máis traballadores en España, nin que cobren millor, nin que cobren máis. Esa é a verdade. En España hai 13.000 traballadores menos que hai 4 anos. Eso é consecuencia dunha serie de políticas. E que teñamos un resultado electoral ou outro non vai a facer que renunciamos á nosa ideoloxía, nin os nosos postulamentos. O Partido Socialista non ten problema ningún en falar de que unha das medidas de salida da crisis é subir o salario mínimo interprofesional. E tampouco o inventamos nós agora, nin o inventei eu hoxe. Eso xa pasou na historia do mundo, na historia de economías ás que sempre nos refrendamos e nas que sempre pretendemos reflexarnos. Eso pasou na Gran Depresión de Estados Unidos, que todos coñecemos. Unha depresión que foi fastidiada abondo, Foi fastidiada abondo. Entre 1929 e 1933, caeu máis do 50% da produción de minas, fábricas e servicios en Estados Unidos. Os ingresos da poboación baixaron máis do 28%. E o número de parados pasou en 4 anos de 1,2 millóns a preto de 13 millóns de parados. E fixéronse moitas medidas de reindustrialización, de reestructuración, etc. Pero o primeiro paso, para a salida forte, e saliu forte e vigoroso, o tecido e tamén as persoas de Estados Unidos, foi cando no 37 Roosevelt se plantea subir o salario mínimo interprofesional. E non o sube a modiño, Botoulle moito valor, botoulle moitísimo valor. De 10 centavos que valía a media de hora de traballo en Estados Unidos, subiuno ese goberno a 20 centavos, con todas as alarmas dos sectores liberales, con todas as alarmas dos sectores económicos dicindo que eso iba a destruir o emprego. E non destruiu o emprego. Non só non destruiu o emprego, senón que multiplicou o Produto Interior Bruto de Estados Unidos. E multiplicou os ingresos do Estado. Esa é unha situación moi similar ao que pasa en España. De onde proceden os ingresos do Estado de España? Fundamentalmente dos tributos. E dentro dos tributos de dous. Un indirecto, que é o IBE, e outro directo, que é a renta. Vai rematando. Que é a renta. Se se sube o salario mínimo interprofesional, o que propón o Partido Socialista, e máis, ten un impacto directo nos ingresos do Estado. E ten un impacto directo no consumo e na productividade das nosas factorías e do noso tecido productivo. Eso é innegable, e xa pasou, e pode pasar outra vez. Outra cuestión é que queiramos seguir coa política máis radical liberal na que as persoas non importan e importan as grandes entidades económicas, os grandes clústeres financeiros, etc. Que poidamos seguir en esa dinámica coa que levamos no Partido Popular nos últimos 4 anos, no que o 10% da poboación é máis rica e o 90% da poboación máis pobre. 3 minutos o voceiro do Partido Popular.
Sí, señor Santos, a mí faime gracia que vostede diga o que é verdade e o que non é verdade. O único que é verdade é que cando vostedes gobernaron na economía española deixaron 6 millóns de parados. O único que é verdade é que durante os últimos 4 anos do goberno socialista en Madrid pecharon 177.000 empresas. O único que é verdade é que cas súas fórmulas o Estado español quedou con 9% de déficit público do gasto público de todo o Estado, o borde da quebra, prácticamente necesitándose rescatarse o Partido Popular coas súas neoliberales medidas que vostede tanto enfatiza, puxo no camiño correcto da recuperación a este país. E así o viron os españoles e así o ven. Sinto que vostedes non o vexan, alá vostedes. Alá vostedes. Están no peor resultados da democracia e seguirán baixando porque non son capaces de recoñecer a realidade social. E a realidade social é que estamos nun momento difícil, e que siga habendo moita xente que o está pasando mal, pero que estamos recuperándonos. O salario mínimo interprofesional, sen dúbida, o subirá o Partido Popular, pero cando a situación económica o permita, porque non por poñer un decreto aos cidadáns se pode contratar a xente, porque son os empresarios os que crean a riqueza, e a empresa e a economía de mercado que funciona, non os decretos do goberno, e así están os datos. Por lo tanto, xa lle digo, única e exclusivamente nese ánimo de que estamos iniciando unha legislatura e de que creemos que o goberno do Estado, que lóxicamente terá un presidente do Partido Popular porque así o quixeron os españoles, fará todas as medidas que poida para ir acompañando a recuperación económica con medidas sociais que axuden os máis necesitados. E por iso anunciamos a nosa abstención pese a non recoñecer nin facer un diagnóstico realista, seguir encerrado na súa ensimismismo. En ese sentido, pois, bueno, vostedes levarán o Partido Socialista onde o teñan que levar e onde a sociedade española o siga a poñer. Un minuto para rematar. En verdades absolutas, e vendo que a reforma laboral non deu o resultado que se esperaba, invito a que lle diga ao seu xefe de filas, ao señor Rajoy, que se atreva a aprobar esa subida do salario mínimo interprofesional e dentro de 2 ou 3 aniños falamos a ver se dá resultado ou non. Tampouco é unha aventura tan grande. Desde logo, moitísimo menos arriscada que o que vostede acaba de plantear, que o goberno directamente non teña nada que influir en eso, que eso xa o regula o mercado, eso xa o regulan os poderes económicos. Lamentablemente, esa exposición non a podemos comprar, e dígolle, insístolle, os políticos non debemos dicir o que os cidadáns queren escoitar soamente. Temos unha ideoloxía e debemos defendela. Despois os cidadáns escollerán. Ninguén lles nega esa oportunidade e lles nega esa posibilidade. Pero non pretenda vostede por decirme que o Partido Popular tuvo máis ou menos votos que o Partido Socialista, que un ou outro debe renunciar á súa ideoloxía e ao seu postulamento de Estado e ao seu postulamento de programas económicos, sociais, etc., porque non o vai a conseguir. Non engañen e recoñezan de verdade que é moi fácil baixar as cifras do paro votando a xente do país. Esa é a realidade do que pasou. Ben, debatida a proposta, pasamos á votación. Votos a favor. Abstencións. Queda aprobada a proposta. Seguinte punto. Moción, asunto número 6, moción do Grupo Provincial Socialista para instar o Goberno de España e a Xunta de Galicia a mellorar os instrumentos para combater a desigualdade. 6 minutos o vocero do Partido Socialista. Señor presidente, señores deputados, moi bons días. O fío da moción presentada por o Goberno desta Diputación, o Grupo Socialista nesta institución quere reincidir, quere facer fincapé no posta en marcha de instrumentos para combater esa desigualdade social. Está claro que me preocupa a postura que adoptou un pouco o Partido Popular na anterior moción, porque cando estamos a falar de aspectos como estes, como os directamente relacionados cos cidadáns e ca situación que estamos a vivir, pois eu creo que non vale a ideoloxía, que o que vale é poñerse do lado do cidadán. Me parece unha excusa de mal pagador o feito de ter que dicir que determinadas cuestións non se adoptarán ata que a situación económica
melloren, porque está demostrado que baixar salarios, aumentar a desigualdade, non é a solución á crise. As consecuencias precisamente desa crise foi que non se repartiran de maneira xusta, xa que señalaron moitos gañadores e, ao mesmo tempo, perdedores, fundamentalmente nas clases desfavorecidas. A cidadanía viu como os seus salarios diminuían, como se perdían os empregos, como os seus fillos, os nosos fillos tiñan que emigrar, a vez que se incrementaban as dificultades para manter a educación nunhas condicións non discriminatorias. Aí tivo moito que decir a Lei Wert, al 11, que destruiu as bases dun sistema educativo sólido e que contribuía a ser un ascensor social, ser un elemento igualador en canto á cidadanía. Como resultado destos recortes das políticas conservadoras, a igualdade de oportunidades diminuiu e con iso tamén se limitaron gravemente esas posibilidades de mobilidade social, como dicía. Rompeuse aquela ecuación na que se dicía que se te esforzabas na vida obterías un emprego digno, que se tiñas un emprego digno eso podía ir acompañado de un salario digno que permitiría desenvolver certos proxectos nesta vida. Esta cadea crevouna claramente as políticas do Partido Popular. Particularmente, como xa adiantaba, esta situación é moi grave no ámbito educativo, xa que durante moitos anos foi un ascensor social máis relevante e viuse atacada de alguna maneira por políticas que perseguiron facer da desigualdade algo estructural nun mundo no que a formación e o coñecemento son as exixencias radicais para a obtención da conservación dun posto de traballo a día de hoxe. A desigualdade na educación, na atención á infancia, no acceso a condicións non discriminatorias á sanidade, ten un efecto hoxe tamén no desenvolvemento desta vida. E por iso o Grupo Provincial Socialista, no ámbito da desigualdade social, que creo que todos somos conscientes de que existe e que se está agudizando co paso do tempo e non se adoptan medidas necesarias, fai unha serie de propostas, xa lles adianto na liña do anterior, que o Partido Popular fai unha emenda de sustitución á totalidade dos acordos aquí presentados que non vamos a aceptar e non imos a aceptar porque, por un lado, dicir que se continúan que as políticas a desenvolver que se están levando a cabo por parte da Xunta de Galicia, bueno, eu discrepo realmente do que se está a facer e da intensidade que se está a facer, que a realidade é que non se está a paliar e non se está a solucionar o lastre desa pobreza de moitos fogares con certa eficacia, co cal non se admite esa emenda fundamentalmente porque os acordos que presenta o Partido Socialista son moito máis amplios. O que teño a sensación é que aquí se queren evitar falar de aspectos como os acordos que nos propoñemos, que é instar tanto o Goberno de España que propón unha reforma fiscal xusta, equitativa e proporcional, na que se produza unha contribución axeitada ás rendas do traballo, é dicir, que paguen máis os que máis teñen, porque o que estamos é facer que os pobres cada vez sexan máis pobres. E instar tamén a ese Goberno de España e a Xunta de Galicia a dotar de estabilidade o propio sistema educativo cun acordo político profundo que reforme ese dereito e universalice o dereito á escolarización dos 0 a 18 anos e, sobre todo, outro dos aspectos fundamentais ou dous aspectos fundamentais que é a recuperación do Sistema Nacional de Saúde universal e gratuito, eliminar por completo o copago farmacéutico que está a facer que moitos pensionistas teñan dificultades para facer fronte a esos pagos de medicamentos e recuperar esa atención ás persoas en atención de dependencia, que son moitas, derrogando o incremento do copago tamén introducido nesta legislatura. E, como non podía ser de outra maneira, recuperar a esencia dese Pacto de Toledo como expresión dun consenso básico na defensa do mantemento e a mellora do sistema público de pensións. Presumían
de alguna maneira, da situación que tivera que facer fronte o Partido Popular. Eu lles digo que dende que Rajoy é presidente do Goberno, a furna das pensións do Fondo de Reserva de Pensións pasa de os 70.000 millóns de euros cando os socialistas deixamos o Goberno a casi apenas 30.000. Ese sistema público de pensións ten que estar garantido. Ten que estar garantido sen ninguna dúbida. Garantir o seu funcionamento implica garantilo nos orzamentos xerais do Estado. En definitiva, estas é a postura do Grupo Provincial Socialista en relación á súa emenda, así como todas as propostas que forman parte. Creo que eso queda suficientemente explicado por que non se acepta esa emenda e fundamentalmente porque as propostas do Grupo Provincial Socialista son moitísimo máis amplas e non estamos de acordo en que se diga que se continúa a desenvolver as políticas económicas eficaces de apoio ás familias porque, lóxicamente, son insuficientes. Moitas gracias. 6 minutos, Vanega. Nada, moi breve, non vou necesitar os 6 minutos. En todo caso, bueno, xa anunciar que vamos votar a favor, pasándose un pouco por alto a parte da esencia do Pacto de Toledo, que habría moito que discutir sobre eso. E tamén matizar simplemente que as desigualdades sociais producidas por as políticas emanadas tanto do Goberno central como do Goberno autonómico nos últimos anos é algo evidente que non se pode discutir, os números están aí, pero no caso das políticas, sobre todo do Goberno do Estado, tamén hai que falar, cando se fala da desigualdade producida no ámbito territorial, non? Políticas en canto ao tema do agro, que nos afecta moi directamente no tema do leite, políticas ou permitir que se fixeran políticas en Europa con respecto ao naval ou a pesca, a propia política de pensións ou todo referente ás políticas con referentes ao medio rural están creando unha desigualdade manifesta entre o noso país e o resto do Estado. Nese sentido, pois tamén habría que atacar, pero será cuestión de atacar ou refirma a debater, xa a cuestión de outros días, con outras iniciativas, para falar desas desigualdades territoriais que están a crear as políticas que veñen do Estado. É simplemente, xa remato, dicir que tamén sería conveniente neste caso, cando presentamos mocións e defendemos posturas, que procuremos ter un pouquiño a máxima coherencia posible e intentar defender o mismo cando estamos no goberno e cando estamos na oposición. Parece moi importante que aquelas cousas que defendemos cando estamos en situación de oposición, logo cando chegamos ao goberno intentemos defender exactamente o mismo. E iso digo por todos e cada un dos grupos políticos e non estou personalizando ninguén. A coherencia, ao final, é o único que queda e creo que teríamos que facer un esforzo todos a non prometer o que non se pode facer e a facer o que se prometeu ou que se dixo cando estábamos na oposición. 6 minutos o Partido Popular. Ben, buenos días. Esas persoas das que fala na súa moción, señor Rivera, esas persoas que son as que peor o están pasando son as persoas que sufriron as consecuencias de políticas irresponsables que non llevou a decir por parte de quen foron aplicadas. Os españois o saben e por eso, cando teñen a oportunidade, o expresan e o deciden. Deciden quen xestiona mellor as políticas que favorecen o seu desenvolvemento social. Vostedes fan política coas persoas que peor o pasan, pero, dende logo, o Partido Popular nunca usará a necesidade das familias e a necesidade das persoas que perderon o seu emprego ou o seu poder adquisitivo como unha arma arroxadiza en período electoral ou agora preelectoral. Falan de desigualdade na educación, nas pensións, na atención á infancia, no acceso á sanidade, unha hipoteca de desenvolvemento de vida. E eu diría unha hipoteca que deixaron vostedes, un goberno progresista, que agora pagan os cidaдаnos e amortiza o Partido Popular.
Fai fincapé na súa exposición na posta en marcha de instrumentos para reducir as desigualdades e eu lle diría que nunca se asignou tanto diñeiro para bolsas de axudas ao estudio como neste ano, no que se incrementou en 250 millóns de euros, pasando de 1.168 millóns que había no 2011 a 1.416 no 2016. Foi o Partido Popular o que conseguiu consolidar a sostenibilidade dun sistema nacional de saúde no que vostedes deixaron unha débeda de 16 millóns de euros, garantíndose unha verdadeira carteira básica común de servicios en todas as comunidades. Foi o Goberno do Partido Popular o que non conxelou as pensións pese á coyuntura social e económica que estábamos a vivir, porque para este partido un dos principais obxectivos é consolidar e seguir fortalecendo o sistema de pensións, diga vostede o que diga. Consolidar e seguir fortalecendo tamén a atención á dependencia, proba da cal foi a evolución nos novos usuarios que foron incorporados ao sistema de atención á dependencia nos últimos 5 anos. Vostedes falan de desigualdade creada polo Partido Popular no Goberno e eu lles digo que o Partido Popular no Goberno atendeu moitas demandas que os partidos progresistas facían oídos xordos. Temos un exemplo aquí na Deputación de Lugo e hoxe, sin ir máis lexos, acabamos de aprobar unha ordenanza provincial do Servicio de Teleasistencia, servicio que estivo 6 anos paralizado e no que a Deputación estivo ausente e non daba novas altas e a Xunta de Galicia cubría esa demanda para que os lucenses tuvesen un servicio en igualdade de oportunidades que o resto dos usuarios de servicio de teleasistencia nas deputacións que sí cubrían esta demanda. Tamén hai que decir, para ser xustos, que o novo deputado da área de política social se implicou no desenvolvemento deste servicio para que sexa mellorado en toda a provincia. Non, sen quitarlle mérito, permítanme que o diga, ao traballo realizado que serviu de base polo Partido Popular nos 3 meses que estivemos ao frente desta Diputación. E existe unha diferencia entre os gobernos do Partido Popular e os gobernos de partidos progresistas. O Partido Popular se implica con quen o necesita con xestión e non o fai con pancartas ou boicoteando leis. O Partido Popular no goberno desta Deputación creo que deixou demostrado esa implicación na mellora de servicios e de políticas sociais, incrementando o orzamento a axuda no fogar, asumindo o custo no 100% do servicio de teleasistencia e liberando así dunha carga económica aos concellos para que o puideran destinar a outros servicios. En definitiva, existe unha gran diferencia, como decía, entre os gobernos do Partido Popular e os gobernos de partidos progresistas. Vostedes deixan débeda porque non pagan, deixan pobreza porque non xestionan e deixan ruína porque non fan control de gasto. E o PP, o Partido Popular, lle toca curar as feridas das súas puñaladas ao sistema de benestar coa súa xestión nefasta. Nos toca xestionar e nos toca redirixir deixándolles traballo feito, porque sí que lles deixamos traballo feito. Están a dar axudas para paliar dificultades no pago da tarifa eléctrica e accións para evitar o coste de suministro. Se incrementaron as partidas destinadas á dependencia, se están traballando en medidas para evitar os desafiuzamentos cando o PSOE aprobara unha lei para acelerar este proceso. É dicir, se garantiza unha sanidade universal e sostible, un sistema de pensión sostible e consolidado, garantido por lei para que nunca máis sufra conxelación as pensións e suban cada ano, e un estado de benestar que mantén e se mellora blindando a inversión social. Apostas claras contra a desigualdade cando o Partido Popular goberna. Nada máis. Moitas gracias. 6 minutos o diputado non escrito. 3 minutos o vocero do Goberno. Señora deputada, a xestión do Partido Popular mídese en números.
ese é o problema, non en persoas. E esa diferencia entre vostedes e nos. Sorpréndeme tamén que o fantasma da herencia a estas alturas siga sobrevoando o argumentario do Partido Popular. Tamén lle preciso un tema, precisamente o Partido Popular do señor Rajoy foi o que quitou a aportación do Estado para a teleasistencia. Estaremos todos de acordo que a política austericida que puxeron en marcha nos últimos 4 anos, precisamente o Partido Popular acentuou esas desigualdades, barrendo do mapa a clase media. Neste contexto, os pobres son, como xa lle dixen anteriormente, máis pobres, os ricos cada vez máis ricos. E parece que a vostedes eso lles interesa. Mentres, a taxa de exclusión social en Galicia sitúase no 23%, a de pobreza no 16%. En moitos casos, son os pensionistas os que, ca súa pequena pensión, teñen que termar das súas familias, pero o sistema de pensións falaría un pouco máis adiante. Nesta contorna de desigualdade social, o Grupo Provincial Socialista consideramos que é necesario poñer en marcha unha reforma fiscal urxente baseada en principios de xustiza, igualdade, equidade e proporcionalidade, co obxectivo de alguna maneira, proporcionar ás entidades públicas os recursos necesarios para garantir a supervivencia do estado do benestar. Unha reforma fiscal que sancione de maneira exemplar o fraude fiscal, lonxe de amnistías fiscais que vostedes fixeron a medida. Saben perfectamente do que lles falo. Unhas rendas medias e baixas que, de alguna maneira, nas que se manteña a tarifa do IRPF, incrementense as rendas de capital. En definitiva, unha reforma fiscal que paguen máis os que máis teñen. En canto á súa maravillosa reforma educativa, a LOMCE retrotraenos o sistema educativo español de décadas pretéritas, non o digo eu, dio a comunidade educativa e moitos especialistas no ámbito educativo. Para iso, como xa lle decía, é preciso un acordo político que non só permita dar estabilidade ao sistema, senón que ao final sexa un resorte dende o que se impulsen reformas que teñan por obxectivo ese binomio de equidade e calidade que ao final o que o garante o bon funcionamento do sistema educativo. E que me está a dicir da sanidade pública? A saúde non pode depender da nosa conta corrente, xa sei que vostedes xestionan con números, como lle decía, pero a sanidade pública universal é unha obriga, non é unha opción. Os recortes do PP, concretamente Feijóo, están destruindo o sistema de saúde que os socialistas puxemos en marcha co apoio do esforzo desa cidadanía. Para iso, creo que é imprescindible eliminar os copagos indignos de medicamentos que afecten a miles de pensionistas desta provincia. Nesta provincia temos 115.000 pensionistas e con estas medidas viron mermado o seu poder adquisitivo en case 5 puntos no que levamos de legislatura. Para que se faga unha idea, cada pensionista por cada euro de subida das pensións, que por certo foi irrisorio, quítanselle 4,5 en copagos. En este mesmo sentido, creo que tamén é necesario consolidar os servizos sociais. O Partido Popular foi capaz de romper os consensos que se mantiveron durante máis de 30 anos, que conduciron a que o sistema público de servizos sociais en particular entre nun deterioro preocupante. En materia de servizos sociais, os recortes foron superiores a 2.200 millóns de euros ao ano, a vez que se procedía a continuada perda de profesionais destinados á atención da poboación. Así mesmo, houve un desmantelamento da Lei 39/2006, de 14 de decembro, de promoción da autonomía personal e atención ás persoas en situación de dependencia. E, finalmente, directamente relacionado co sistema, remato ahora mesmo, do sistema público de pensións, todos creo que coincidimos que é preciso blindar ese sistema público de pensións. Pero vostedes non poden dar leccións e dicir que eso é así cando, como lles adiantei tamén, durante o goberno de Rajoy se sacaron prácticamente 40.000 millóns de euros. A este ritmo mal imos. Eu teño a sensación de que a dereita deste país o que pretende en España é que haxa pensións mínimas que deben ser complementadas con plans de pensións privados. E nós o que pretendemos é que ese sistema público de pensións sexa suficiente para garantir o poder adquisitivo dos nosos pensionistas. 3 minutos o BNG. Minutos o voceiro do Partido Popular. Mire, señor Rivera, sin a aportación do Estado á teleasistencia,
as deputacións da Coruña, de Ourense e de Pontevedra seguiron a dar altas e dar o servizo á cidadanía que o requería. E a Deputación de Lugo non deu ningunha soa alta. Pero xa non porque non houbera aportación do Estado, senón xa de moitos anos antes. Por lo tanto, a xestión dos servicios no eido de benestar desta Deputación xa se ve como se facían. Sen dúbida, nestes últimos 7 anos que foron os máis complicados da nosa historia, unha das cuestións prioritarias para o Partido Popular era consolidar a recuperación económica no noso país, consolidada apostando por unha estabilidade orzamentaria como instrumento esencial para poder garantir a sostenibilidade do estado de benestar. Sin esa recuperación económica non sería posible esa garantía. Nos últimos 3 anos de goberno do Partido Popular puxéronse en marcha unha serie de reformas que contribuíron a transformar a nosa economía e a recuperar confianza nos mercados internacionais, gañando eficiencia e gañando capacidade para poder competir. Negar iso, negar esa recuperación, recórdame a negación reiterada do señor Zapatero cando viña a crise e el se empeñaba en ver brotes verdes. A mellora da actividade económica tradúxose en creación de emprego, e creación de emprego é a mellor arma de loita contra a pobreza e contra a exclusión, unha das principais medidas en materia de benestar. Tanto a Xunta de Galicia como o Goberno de España tiveron que xestionar dificultades e tiveron que xestionar escaseza e, a pesar de esas dificultades e de todos os esforzos que se fixeron no eido económico, as políticas sociais seguiron avanzando para continuar garantindo servicios, continuar garantindo asistencia e prestacións sociais sin recortes, señor Rivera, sin recortes. É certo que non está todo feito e a verdade é que non podemos ser triunfalistas mentras queden familias, mentras queden persoas que sigan a sufrir as consecuencias da crise, que sigan a sufrir as consecuencias da perda de emprego ou de condicións que garanticen unha calidade digna de vida. Por iso, nosotros lle presentábamos esa emenda que lamento que non acepten, e lamento que non acepten porque o que facía era instar ao Goberno Central e á Xunta de Galicia a continuar desenvolvendo políticas económicas e fiscais de apoio ás familias, de consolidación dun sistema sanitario e un sistema educativo público de calidade e de fortalecemento das políticas sociais en xeral e das pensións en particular. Vostedes non queren ver que se está facendo traballo, que se está facendo ese esforzo, pero eu teño que decir que se deron pasos importantes en momentos moi difíciles, pensando nas persoas e pensando no seu futuro. Quizás non lles guste a nosa forma de traballar, pero, repito, os cidadáns valoran e os cidadáns son os que aproban ou desaproban e teñen un exemplo moi recente co que aconteceu no conxunto de España o pasado domingo. Moitas gracias. O diputado non ha escrito, non sei se... Un minuto, o voceiro do Partido Socialista. De maneira moi breve, alégrome de que por menos coincidamos nunha cousa en que vostede recoñece que foi o goberno de Rajoy o que retirou esa aportación á teleasistencia. Eu teño a sensación de que vostedes están moi acostumados tamén a que a Xunta e o Estado lexisle e despois que xa buscaremos quen pague. Eso non pode ser tampouco. Presúmese moito tamén, insisto, na creación de emprego, pero que é un emprego precario, cuns salarios baixísimos que non permiten, na maioría dos casos, chegar a fin de mes. Vostede fala de que non houbo recortes. Pois claro que houbo recortes. Que pasa co copago sanitario? Que cas listas de espera na sanidade, ca sobresaturación dos alumnos nas aulas, co sistema de pensións. En definitiva, en conclusión, vostedes claro que están facendo cousas, o problema é que están facendo mal, ese é o problema. Unha cuestión tamén para rematar, que quería apuntar,
incidir no sistema de pensións, como sigan metendo a mao no fondo de reserva das pensións, estas están en peligro en 3 ou 4 anos o ritmo que levan. E hai que reconocer que o señor Zapatero deixou 70.000 millóns e por eso incidían que hai que volver a esa centralidade do Pacto de Toledo no que esencialmente se garantía ese sistema público de pensións. Se apalaron unha reforma fiscal xusta e non aprobar leis de amnistías fiscais a que se acollen mayoritariamente xa sabemos quen. En definitiva, creo que se trata, unha vez máis, de estar a carón da xente, de que a xestión non se mida por números, senón por persoas, e creo que esa é a diferencia fundamental entre o Partido Popular e o Partido Socialista. Moitas gracias. Ben, unha vez debatida a moción, pasamos á súa votación. Votos a favor da emenda? Da moción, perdón. Abstencións. Queda aprobada a moción. Sétimo punto. Sétimo punto. Moción do Grupo Provincial do BNG para instar ao Goberno da Xunta de Galicia a garantir o funcionamento público, a dotación de material necesario e a definición do centro segundo contempla a lei do Centro Santo Anxo de Rábade. Santo Anxo, perdón, de Rábade. 6 minutos o voceiro do BNG. Eu, neste caso, solicito que quede esta moción sobre a mesa para intentar buscar para o próximo pleno do mes de xullo ou un acordo unánimo, cando menos con máis grupos para poder presentar. Vale, non hai inconvinte. Octavo punto. Moción do Grupo Provincial Popular relativa á colaboración da Deputación Provincial de Lugo na recollida e tutela dos animais abandonados. Bos días. Gracias, señor presidente. O Grupo Popular trae hoxe unha moción aquí que eu creo pretendemos que sexa unha moción constructiva, pretendemos que sexa unha moción de servicio á provincia, o que é certo é que hai unha realidade, e a realidade é que cando chega, sobre todo ao Brao, pero ao longo de todo o ano, nos nosos concellos pois temos animais abandonados e que os concellos, porque a legislación vixente que hai nos encomenda esa tutela e xestión, pois a maioría dos concellos rurais e non os tan rurais non teñen unha capacidade de dar unha resposta efectiva e, desde logo, non teñen capacidade de dar unha resposta dentro do que é a lei, tanto da lei 1/93 de 13 de abril como do anteproxecto de lei que se está a aprobar. Por lo tanto, nós entendemos que a Diputación, que ten que sempre auxiliar os concellos naqueles servicios, naquelas demandas que necesita, a idea é poder entre todos buscar un punto de encontro para que esta Diputación poda colaborar e poñer a disposición dos concellos un servicio para atender unha problemática que é grave. É dicir, hoxe a protectora de animais e plantas de Lugo está saturada, ten máis de 1.150 animais, e mantén convenios firmados con 8 concellos. É dicir, o 28 de decembro do ano do 15, a protectora, véndose totalmente limitada en cuanto a capacidade de poder coller máis cans, tomou un acordo de non firmar convenios de colaboración con máis concellos e, aínda que algún concello de ámbito máis urbano pode ter algunha canceira dentro da provincia, moi poucos, o que é certo é que hai máis de 43 axuntamentos que non teñen ningún tipo de resposta a unha situación real e crítica. Nós entendemos que a Diputación ten que ser útil aos concellos, entendemos que a Diputación debería, de alguna maneira, crear un servicio. Decir que é un servicio que a maioría das diputacións de España, por non decir a práctica totalidade, ten dado unha resposta, ben cun servicio directo desde as propias diputacións, ben contratando servicio con algunha empresa. Se nos centramos en Galicia, decir que a Diputación de Pontevedra, por acordo, por unanimidade de todos os grupos, no ano 2012, creou o servicio de recollida, mantenimento e adopción de animais da provincia, de animais domésticos, é o servicio CAN, e en 9 meses, unha vez aprobado este acordo por unanimidade de todos os grupos, xa se puxo en marcha. Hoxe está xestionando máis de 3.000 animales, é decir que é unha provincia exitosa. Pero se falamos da Diputación de Ourense, tamén está na mesma liña. Creou unha rede propia de centros
de recollida de animais domésticos cos ten repartidos ao longo do territorio. É dicir, ten un en Carballiño, ten outro na Baixa Limia, ten outro en Xinzo de Lima e outro na Rúa, co cual lle está dando un servicio integral aos seus concellos. Pero, ademais, ahora mismo, recentemente, o 13 de decembro do ano pasado, reforzou este servicio facendo unha campaña de concienciación por os colexios e facendo unha campaña de concienciación por os concellos e colexios para que, de alguna maneira, a xente sexa máis cautelosa a hora de ter animais de mascotas e poder facer algo con elas. Por tanto, entendemos que unha necesidade darlle unha solución a este problema, que é un problema real. Todo o mundo que está nun concello e goberna sabe as chamadas diarias que recibe para recoller animais e, ademais, ten, é dicir, que a lei lle obriga a poder facelo. Pero, se ademais falamos dese tema, decir que a reforma do Código Penal, é dicir, todas as accións de maltrato animal con resultado de morte, ademais, implican cárcere. E dado que a nova lei non só afecta a particulares, senón que podería meter en serio problemas a protectoras e aos propios responsables dos concellos, temos que ter en conta que a protección e benestar dos animais resaltan que maltratar non significa só violencia extrema, senón que abarca actuacións habituais non desexables, tales como someter os animais a condicións higiénicas e sanitarias cuestionables. Eu creo que hai un problema real na provincia, eu creo que todos os concellos estamos ao borde da lei buscando solucións que a veces non podemos nin poñer encima da mesa, que é unha demanda continua e constante de todos os concellos e que creo de todos os grupos e, por tanto, nós o que vimos a pedir aquí é que todos xuntos, desde a Diputación, podamos artellar que a Diputación Provincial de Lugo colabore primeiro cos concellos que conten con medios e infraestructuras necesarios para levar a cabo unha recollida e tutela de animais abandonados, garantindo desta forma unha cobertura a nivel provincial. Decir que o voceiro do Partido Socialista nos acaba de presentar unha emenda de engádega, decir que non temos ningún inconveniente en sumala, non sei que o que pretendemos facer é ser útiles á provincia, ser útiles aos concellos, poñer unha solución a un problema que hai, e porque o punto 2 desta engádega nos ven a dicir que estemos tamén, a parte da Diputación, a Xunta de Galicia a colaborar cos concellos. Eu creo que a Xunta de Galicia sempre está presta a colaborar cos concellos e, ademais, o que ven a dicir é que cumpra que as obrigas establecidas na Lei 1/93 e co futuro anteproxecto que está a tramitar. Por suposto que non estamos de acordo, como non podía ser de outra maneira, de que a Xunta de Galicia cumpla cas leyes que la mesma aproba. Por tanto, esta é unha moción que espero que sexa de servicio á provincia, que sexa unha moción que podamos contar ca unanimidade de todos os grupos, porque o que se trata é de que concellos pequenos que son incapaces de poder artellar un servicio, hai que pensar que en moitos concellos estamos utilizando funcionarios de servicios xerais non específicos para poder, a veces, atender estes cas, recoller estes cas, e isto nos xenera un problema de ilegalidade. Por tanto, eu creo que a proposta é clara, é que desde a institución provincial que ten que darlle salida e cobixa os problemas dos concellos, que se cree da forma que mellor se cree. É dicir, se reforzando a Sociedade Protectora de Animales que hai en Lugo, se creando unha rede de centros descentralizados ao longo da provincia, pero a unha solución real darlle un problema real. Decía antes o portavoz do BNG que temos que ter a mesma coherencia desde a oposición e desde o goberno. Eu lembrolle que durante o goberno de doña Elena Candia, unha das primeiras visitas que fixo, das primeiras, foi visitar a Sociedade Protectora de Animais e Plantas de Lugo e, ademais, non só quedou na visita, sino que se lle cedeu a finca de Codesido con 40.200 metros cuadrados para poder, de alguna maneira, reforzar ese servicio que estaba dando a única sociedade que está dando un servicio na provincia e, por lo tanto, mellorar ese servicio. Gracias. 6 minutos o diputado non escrito, que non está. 6 minutos o BNG. Ben, isto non deixa de lembrarme un pouquiño, estaba pensando agora sobre a marcha, aquelo que dicía aquela actriz francesa, insigne militante do fascismo galo, que se dedicaba nos seus tempos libres a pelear contra o comercio de pieles e ao mesmo tempo defendía que os inmigrantes había que meterlos en caixas e mandarlos rapidamente fora de Francia, non? Que lle preguntaban como faría para sacar non sei cantos miles de inmigrantes do país e dicía en cada avión collen 500 por non sei canto, tantos días, tantos cada día, tal, fuera. Bien.
Resulta curioso, anuncio que vamos votar a favor da emenda porque nos parece que é un problema que hai que solucionar. Pero resulta curioso que nos traigan aquí, da emenda, da moción, esta moción cando non fai moito tempo votaron en contra de impedir, xa non impedir os espectáculos, senón impedir que con cartos públicos se promocionara ou se financiara o espectáculo de maltratar animais máis grandes que a casa de gatos, son toros, pero non deixan de ser animais por simple divertimento de uns cuantos que van a velos. Votaron en contra, insisto, de que se fixera iso con cartos públicos. E máis, falaba vostede cando estuvo no goberno. Cando estuveron no goberno, tamén parece ser, según dicen os implicados, e así aparecían os propios logotipos que anunciaban o espectáculo, que prometeran financiar parte, de feito financiaron parte do espectáculo da corrida de toros, por exemplo, que se produciu en Triacastela. É un poquinho contradictorio. É dicir, o maltrato animal é maltrato. Seña un toro, seña unha vaca, seña un gato, seña un can. É exactamente igual. É sempre maltrato. E volvendo ao símil da actriz francesa, tamén é certo que temos que preocuparnos moito polos animales. Exactamente igual que polas persoas. É dicir, a veces as políticas que se levan a cabo desde neste caso, o Goberno do Partido Popular, en canto a desemprego, a salarios sociais, ou incluso con recortes que se fan en temas de violencia de xénero, tamén indican que hai que ter un poquinho cuidadosos e ter cuidado con ese tipo de cousas. E xa para rematar, porque creo que é un pleno que está correndo con certa celeridade, e non vou eu a agotar os tempos que me corresponden, na orden do BNG sempre estaremos de acordo en que dentro da Diputación se fagan políticas xenéricas para todos os concellos. E máis, incluso ao mellor este sería bo que se fixera un reparto económico para este tema con criterios obxectivos e a cada concello que lle correspondera unha cantidade e que fora o propio concello quen xestionara o mellor, sería un debate que teríamos que ter, pois o tema do cuidado dos animais e recollida de animais abandonados, etc. Pero hai que ter en conta que para facer eso hai que renunciar a política de facer convenios específicos, convenios teledirixidos a concellos concretos, que, por certo, normalmente coinciden con colores políticos determinados, e unha vez que renunciemos á política do convenio caciquil co concello amigo, entón poderemos coller eses cartos e destinalos ou ben directamente aos concellos para que leven este tipo de políticas, ou ben, se fora o caso, nós, en principio, non iríamos por esa liña, pero tampouco pasaría nada por poder acordalo, facer políticas e servicios desde a propia Diputación para atender este tipo de cousas e outras moitas que van ir xurdindo ao longo destes meses e que, insisto, se os cartos se gastan en convenios sectarios, logo non hai cartos para facer os programas xenéricos. É unha cuestión, é o ABC, non? En todo caso, insisto na que decía ao principio, como é un tema importante, é un tema sensível, é un tema que nos apoiamos e que hai que facer, vamos votar a favor da moción que ustedes presentan. 6 minutos o cero do Partido Socialista. Gracias, presidente. Bueno, bos días a todos. A verdade é que estou francamente sorprendida pola intervención do señor Armesto vindo do Partido Popular, porque a verdade é que sí que demostrou unha sensibilidade que non lle presumía. Eu, a verdade, que cando vin a moción, deu-me un pouco a risa, o primeiro que se me veu á mente foi a boas horas Mangas Verdes, porque debenlle dicir o seu equipo de asesores de medio ambiente que van un pouco lentos, porque xa debían saber, fai bastante tempo, que estamos neste asunto xa fai meses. Tamén lamento que presenten unha argumentación tan pobre na moción, demostrando así a falta de preocupación e de sensibilidade, casi que non saben o que decir, porque se se fixan, repiten o mismo párrafo en dúas ocasións na mesma páxina. Non me sorprendeu ver esa moción en esa calidade e esa argumentación, sí que me sorprendeu agora escoitalo falar ese pretendido compromiso, non? Porque, bueno, como xa argumentou o diputado Ferreiro, nos teñen acostumados a demostrándonos bastante falta de sensibilidade no ámbito, polo menos, dos animais. A mí sorprendeume a moción que se presente precisamente agora porque, como lle digo, estamos traballando xa desde fai meses
senón vostede, si desde logo xente que o acompaña debería estar ao tanto do que o Goberno Socialista da Deputación leva facendo nos últimos anos, precisamente en colaboración ca Sociedade Protectora de Lugo. Supoño que saben, e se non saben, pois tamén o informo, porque igual, efectivamente, é descoñecido por algún dos diputados que hai aquí, que a Sociedade Protectora, que leva xa moitos anos funcionando, firmou un convenio no ano 82 con esta Deputación, polo que tiña que aportar, por certo, unha cantidade anual, por 3.000 metros dunha parcela que ten pois 4 hectáreas e pico, 40.000 metros cuadrados e pico. Nunca máis se volveu a facer ningún tipo de colaboración con esa protectora, con esa asociación por parte da Deputación hasta que chegou o Goberno Socialista á Deputación. Xa no tempo do anterior presidente Besteiro, e nesta ocasión co presidente Darío Campos, e por suposto por quen lle fala, se concretaron moitas intervencións basadas precisamente nesa sensibilidade e nesa preocupación por unha realidade que non é de agora, eu supoño que esta moción ven dada polas últimas cartas que mandou a Consellería recordando o tema da competencia cos animais, pero a lei, como vostede ben o expón, é do ano 93, levamos xa moitos anos con esta competencia e con esta problemática e moitos gobernos do Partido Popular que non lle fixeron nin o máis mínimo caso, non? Pero, como digo, voulle relatar para que, por si non o saben, inda que sí que deberían, porque ademais de ser bastante anunciadas na prensa e na página web da Deputación, voulle relatar as intervencións que levamos feitos como proba precisamente da nosa preocupación polo tema da xestión dos animais abandonados. En marzo xa de 2013 se fixeron traballos silvícolas precisamente para condicionar eses 3.000 metros que estaban en bastante precario, en bastante situación precaria, e había árboles matorral que impedían e que podían afectar as instalacións ali, xa por casi 7.000 euros. En decembro de 2013 deuselles unha subvención por 24.000 euros para gastos correntes, pienso e demais equipamento necesario para o funcionamento. En decembro de 2014 empezouse os trámites para cerrar a totalidade da parcela de 4 hectáreas para que nun futuro pudese ser utilizada pola Sociedade Protectora de Animales. En abril de 2015 se iniciaron os trámites para esa subvención de 10.000 euros que supoño que desa sí que sabe porque xa foi firmada e ben publicitada pola presidenta Candia. Igual que o convenio que se iniciou en xuño, a principios de xuño de 2015, para a cesión desas 4 hectáreas que xa foron pechadas e desbrozadas pola Deputación Socialista e que, por suposto, firmou e publicitou Elena Candia con bastante interés. Pero quero que conste, que quede claro que iso era unha iniciativa que viña estando traballada desde facía tempo. Nós temos claro que o problema do abandono e do maltrato non afecta só as administracións municipais das que vostedes se preocupan na moción, senón da toda a sociedade polo incremento da sensibilidade da mesma, ou polo menos de parte da sociedade, contra un feito para nós completamente despreciable, aínda que vostedes teñan matices en esa calificación, non? Entonces, ademais desa problemática que as administracións locais, hai un problema de seguridade e saúde derivados que hai que atacar. Por suposto que o que quizás nos compete ahora mismo máis nesta moción, unha inversión de cartos públicos que se teñen que desviar para resolver un problema causado polos irresponsables que abandonan os animais. Precisamente coa idea de resolver ese problema antes de acometer inversións altamente custosas e complicadas que pudesen chegar a un fracaso de xestión, quixemos levar a cabo unha campaña de divulgación, como xa vostede comentou que facían en Ourense, nós tamén estamos en marcha con unha campaña de divulgación e sensibilización para a cidadanía que nos permitise, polo menos, intentar reducir a tasa de abandono e aproveitar e iniciar conversas cos concellos para dimensionar exactamente o problema. Con esa idea, en abril de 2016, tuvo lugar co presidente da Deputación, cos responsables da Sociedade Protectora e eu mesma, unha reunión para concretar o que se chamou Programa de Tenza Responsable de Animais que se iniciou o 2 de xuño dos correntes, non? Para esa campaña de divulgación e sensibilización contamos evidentemente coa Protectora de Animais, ademais ca Federación de Asociacións Veciñais e, por suposto, que son parte indispensable na xestión deste asunto, o SEPRONA
a Policía Autonómica, así como a Policía Local dos concellos que contan con ela. Decirlle que tamén comunicamos a xefa do Servicio de Conservación da Natureza a nosa intención de facer este programa para contar coa súa colaboración e non mostraron interese máis que en coñecer cando se iban a realizar esas charlas, das que xa están oportunamente informados. Esas xornadas de divulgación cidadán van acompañadas de xuntanzas cos alcaldes ou en que deleguen, precisamente para facerlles chegar información en materia legal, así como conceptos de comportamento animal importantes para a detección de eventuais maltratos. Como vostede dixo, hoxe en día se considera maltrato cousas que non sempre se consideraron. Polo tanto, consideramos importante esa información. Ou mesmo no manexo dos cas abandonados, por suposto, nesa reunión, a idea é precisamente que os concellos nos fagan chegar exactamente a dimensión do seu problema. Se me permite, quero dicirlle quen estaba nesa reunión, porque penso que vostede debería sabelo. O compañeiro deputado do seu grupo, Jesús Carreira, asistiu como alcalde de Guntín, unha concelleira do Concello de Friol, un funcionario do Outeiro de Rei, un membro da Policía Local de Rábade, o concelleiro e unha técnica de Medio Ambiente do Concello de Lugo, así como representantes do Seprona, Policía Autonómica, Federación de Veciños. Non viñeron, inda que sí confirmaron a súa asistencia, o alcalde do Corgo e o alcalde de Portomarín. Intuímos que non lles preocupa demasiado o tema. E quedamos, por suposto, emplazados a seguir coordinándonos para poder dimensionar e buscar as soluciones óptimas a este problema. Como ven, na engádega que lles presentei, eu entendo que a Xunta de Galicia ten que mollarse tamén. Non estabas naquele momento, pero si queres, se non hai inconveniente, podes falar agora. Gracias, señor presidente, por a palabra. Obviamente, desde un concello que fai moitos anos xa co anterior goberno do Partido Popular en Becerrea xa se tratou de solucionar este problema. Firmouse un convenio que ten moitos anos de duración, debe de ser dos primeiros para facer frente a este problema, que é un problema grave, sobre todo en épocas determinadas, cando acaba a caza, na época de brao, cando as persoas que se desplazan e compraron aquel can ou aquel gato, aquel animal, por Navidades, faise grande e, aproveitando que se van de vacacións, deixano no primeiro concello, na primeira gasolinera que hai. Becerrea teno solucionado, creo que en principio non hai problemas, e desde logo aquí, independentemente do coste, queremos que é un coste relativamente asumible e que incluso, dado o servicio que nos dá, podría ser incluso maior e estaríamos dispostos a afrontalo. Agradecer á protectora de animales ese servicio que me parece que ahora está saturado e que outros concellos non se poden acoller. Calquera iniciativa neste sentido, e sobre todo de colaboración desta entidade cos concellos, que é a función primordial que ten a mesma, nos vamos a proceder a apoiar esta moción de calquera iniciativa que vaya neste sentido. Nada máis e moitas gracias. En 3 minutos o voceiro do Partido Popular. Gracias, señor presidente. Agradecerlle ao portavoz do BNG o seu voto que xa nos anuncia favorable e dicirlle, home, mire, vamos a ver, non é exactamente o mismo un problema que ten todos os concellos da provincia que o abandono de cans e gatos, animais domésticos, que a moción que no seu día usted trouxo sobre o tema das tauradas. É dicir, nós nas tauradas o que dixemos que había un principio de autonomía local, que nós o que non podíamos nin tiñamos capacidade de declarar a nadie territorio libre de touradas, e, con referente ao que usted nos comentaba de Tría Castela, dixo sí no seu momento, pero para que quede constancia, eu volvo a repetir, nunca se financiou nada desde a Diputación desa corrida de touros. En cuyo caso, agradezco o tono, agradezco o seu voto favorable e, se antes o portavoz do PSOE lle daba benvida que me sumo á nova diputada, pois eu tamén lles dou benvida ao grupo da oposición, que parece ser que desde hoxe forman parte del, e aínda que aquí pois parece que non se dixo nada, é dicir, nos damos por enterado porque significan a baixada do vicepresidente e lle damos a benvida tamén. Señora López, eu que viñen a construir, dice usted que a sorprendín que son moi sensible. Eu claro que sou moi sensible, levo moitos anos sendo moi sensible, pero cos cás e cos gatos moito máis. É dicir, imagínese que as persoas. É dicir, mire, dice usted, estamos facendo, é dicir, home, mire, levan 9 anos no goberno, estamos facendo, non. Estánllo dicindo o BNG, estánllo dicindo o diputado non escrito, estánllo dicindo os alcaldes da provincia. Hai un problema real e a lei nos dice que é unha competencia municipal. A Diputación e Concello de Concellos ya ha de crear un servicio para dar esa recollida. Mentras usted dice que está facendo, dice que deberíamos saber, home, mire, nos deberíamos saber que usted quere facer unhas charlas, pero isto non se arranxa con charlas. É dicir, as charlas están moi ben,
Pero, mire, mentras diputacións gobernadas por o Partido Popular como a de Pontevedra, coa unanimidade de todos os grupos crearon un servicio, mentras a Diputación de Ourense ten unha rede de perreras de propiedade provincial que lle dan cobertura aos concellos, pois usted dice que dá charlas. Mire, charlas está moi ben, son necesarias, pero eso ten que ser complementario, ten que ser secundario. Segundo, usted vai dar unhas charlas, primeiro, que parece que non teñen moita concurrencia. Segundo, que non teñen, bueno, home, mire, dar unha charla e non levar cando menos a veterinaria do seu servicio ou que as descoñezan o colexio de veterinarios, bueno, pois, pero non é o fondo da cuestión. E aquí vimos a crear un servicio, usted presentou unha emenda, eu xa lle dixen de entrada que ya aceptábamos, e que o que temos que dicir hoxe á provincia, aos concellos da provincia, aos alcaldes da provincia, aos veciños da provincia, é se sacamos un compromiso unánime de crear un servicio desde a Diputación que conxuntamente cos concellos lle poda dar solución ao problema. Non estamos se yo hice ou non hice, usted entenderá que en 9 anos de goberno, se non o fixo, pois, cando menos, unha dúda razonable. Usted falaba de que se pagou unhas facturas de pienso e unhas cuantas cousas da Asociación Provincial da Protectora de Animais. Mire, eu fun alí en 2 ocasións. Ayer estivemos falando máis de 2 horas, unha asesora deste grupo e eu co presidente, e o que nos concluiu dicindo, pero así de tajante, e además dixo que se me invite donde... Mire, en moitos anos que se creou isto, a única persona responsable da Diputación que se dignou en pisar estas instalacións foi Elena Candia. E iso o dice, non yo digo eu, o dice o señor Calleja. E, por lo tanto, eu creo que o que temos que facer é non entrar no dame tú que te quito yo, sino en buscar un compromiso para crear unha rede que lle dea unha cobertura aos concellos. Eu creo que iso é importante. Mire, voulle dicir o que pasou na Diputación de Pontevedra o 27 de xulio de 2012. O 27 de xulio de 2012, e por unanimidade de todos os grupos políticos, para dar unha solución a este grave problema, aprobou un convenio marco de colaboración coas entidades locais da provincia cunha población inferior a 50.000 habitantes, nas que se contempla unha delegación, fíxese o que lle digo, na Diputación de Pontevedra, na que se contempla unha delegación do exercicio das competencias municipais na materia en favor da institución provincial. Quere dicir, a partir de agora en Pontevedra, ese problema, que era un problema dos concellos, o asuma a Diputación dándolle unha cobertura integral, desde desplazarse, recoller os animais, trasladarlos ás perreras, facer a inspección veterinaria, metelos no programa de adopción. Iso é o que temos que facer, unha solución real. O resto, se hizo unha charla e non la hice, está moi ben, as charlas son moi positivas e moi importantes, pero, insisto, aquí o que traemos é un problema non político, é un problema institucional que teñen os concellos, que a Diputación lle debe dar unha solución e o que intentamos, entre todos, é darlle esa cobertura. Se usted quere que nos perdamos nas palabras, nas formas e en el estoy haciendo, e usted debería saber que estoy haciendo, mire, eu non debería saber nada, porque os feitos nótanse. Eu, como responsable dun concello, cando teño un problema, o teño que solucionar, porque a miña Diputación, cando descolgo o teléfono e pido que me pasen co servicio, non hai servicio e non hai cobertura. E entonces o que temos que darlle é unha solución. Moitas gracias, señor presidente. 3 minutos ou non está. 3 minutos. 3 minutos, supoño. Vale. Bueno, tamén agradecer o tono. Parece que máis abríamos unha nova época, a ver o que dura. E agradecer tamén a benvida a parte da oposición. Procuraremos facela con responsabilidade, sobre todo. Ben, en canto ao que nos trae agora este debate, claro que non é o mesmo. Non é o mesmo o contido da moción que a moción que trouxemos no seu día. Era bastante máis fácil a outra, Na outra só se pedía que non se subvencionara, nin se pagara, nin se deran cartos públicos para espectáculos onde se torturaba animais. Agora estáse pedindo que a Diputación asuma custes dunha maneira ou doutra para este servicio. Era bastante máis fácil dicir, non vamos gastar cartos públicos onde se tortura animais, que era o que se pedía naquele momento, non? É que vostedes, lembrolle que votaron en contra. Vostedes sabrán por qué. E logo,
Claro que ustedes non financiaron a tourada de Triacastela, pero non a financiaron porque non lle deu tempo a deixarlo asinado, porque non había ningún reserva de crédito, non había ningún compromiso por escrito, que aparte as facturas si as mandaron. Fomos outros que dixemos, como non había ningún compromiso, que non se iban pagar. Que conste que soubera si pagaríamos con responsabilidade, porque non era a nosa responsabilidade. Pero si, insisto, que non se pagaron porque non o fixemos, senón si intentaron cobrar. Eso garantizo, ya saben, a parte da área de cultura, a que chegou o papel, algunha outra área, polo que anduvo circulando tamén as de banditas facturas. En definitiva, o bon, vamos a sacar a parte positiva deste asunto, é que nos parece unha iniciativa interesante, un problema que hai que resolver entre todos e entre todas, votamos a favor, pero votámoslo con pura convicción, porque creemos que o hai que facer e canto antes e da mellor forma posible. 3 minutos o voceiro do Partido Socialista. Bueno, vamos a ver, eu primeiro quería aclarar que ou minte usted ou lle mentiron a usted, porque nin de coña foi Elena Candia a primeira presidenta que estuvo na Sociedade Protectora de Animales, nin de coña, xa llo digo, e ademais xa llo demostrei aí con esas notas de prensa, e xa falaremos usted e eu despois para que me diga quen lle dixo tal cousa, se é certo que alguén lle dixo tal cousa. Levamos moitos anos de conversas ca Sociedade Protectora intentando resolver un problema que hasta hoxe tiña só a Sociedade Protectora de Animales. Porque nos anos que levo eu aquí non veu ningún concello jamás a plantexarme tal problema. Así que hoxe veñen a plantexar, pareceme estupendo, pero simplemente lle digo que xa somos coñecedores dese asunto. E as charlas de divulgación das que usted se está rindo, precisamente é unha cousa que a Sociedade Protectora de Animales coincidiu en que era moi importante para tratar de resolver, de reducir a taxa de abandono, porque non servía de nada simplemente facer instalacións que para poder manter esta taxa obscena de abandonos de animais. Entonces, aproveitando a nosa presencia nos concellos para dar esas charlas informativas, informándolle a cidadanía que é totalmente descoñecedora dos contidos desa lei e da próxima que está por vir, estamos tendo as conversas cos alcaldes precisamente para poder dimensionar as necesidades que teñen, tanto en cuantía nos convenios que a Sociedade Protectora que poidan estar tendo ou ca necesidade de instalacións ou con convenios con outras protectoras. Na realidade, hai hoxe en día outras iniciativas privadas de sociedades protectoras que puderan ser viables para esa xestión. Estamos analizando a posibilidade de desas ubicacións ou de ubicacións novas, pero non vamos a poñernos a desplegar instalacións por toda a provincia cando en realidad a nosa pretensión é reducir precisamente a súa necesidade. Pero non se apure, estamos niso. Eu non sei se é consciente vostede que hasta onte non tiñamos presupuesto por capricho dunhos cuantos. Entonces, vamos a ver se a partir de agora podemos poñer un impulso e empezar a concretar esas medidas das que agradezco a todas as súas aportacións. Pero non quería deixar de decir que a xustificación da miña engádega é que a Lei 193 que responsabiliza e pon sobre os ombros dos concellos a máxima responsabilidade neste asunto tamén responsabiliza a Xunta en partes que non está cumplindo. Como pode ser precisamente a firma de colaboración cos concellos, cousa que hasta ahora me parece que esta Xunta non tuvo nunca ocasión de ofrecer, non sabemos de que exista ningún convenio de colaboración ca Xunta de Feijóo, e como pode ser tamén a firma precisamente de colaboración con entidades de colaboración como pode ser a Sociedade Protectora de Animales. Entonces, pedimos a Xunta que se encargue desas competencias que a súa lei, por certo, lei feita por Fraga, pon clariñas na súa redacción. Sí quero decir, porque evidentemente xa que se pretenden arrogar cousas que, bueno, que me parece moi ben que fagan, que foi precisamente na Xunta do Bipartito, que tanto lles gusta a vostedes denostar,
a única que sí que tuvo iniciativas de axudas ás entidades de colaboración de protección dos animales, sacando un decreto de axudas precisamente para axudarlles na súa xestión, e mesmamente con este Concello, con esta Deputación no ano 2008, había preparado un convenio de colaboración aportando 300.000 euros para mellorar esas instalacións da Sociedade Protectora de Animales, un proxecto que facía o Concello de Lugo e que en colaboración con as tres partes, que sería a Sociedade Protectora, o Concello, a Deputación e a Xunta, iban a mellorar en moitas instalacións que hoxe en día, xa que estuveron ali, saberán en que estado están. As nosas pretensións son reducir a tasa de abandono, informar aos alcaldes que moitos son descoñecedores realmente das obrigas que teñen, se non son polas cartas que lle chegou outro día da Xunta, moitos nin sabían que eran responsables desa situación, informar aos veciños da problemática que lle están causando a toda a sociedade e despois dimensionar diseñar claramente o programa de inversións para resolver e acometer ese servicio. Eu repítolle, por suposto que estamos pola labor, non van vir ustedes a darnos esa lección, nin moitísimo menos, e agradecereille todas as opinións e todas as aportacións. Un minuto. Gracias, señor presidente. En cuyo caso, eu creo que puxemos encima da mesa un problema real que tiña a provincia, un problema real que teñen os concellos. Eu agradecerlle ao deputado nun escrito, ao BNG e ao PSOE, o seu voto favorable. Señora López, mire, vou dicir unha cousa. Estamos centrando o tema na Sociedade Protectora de Animais e Plantas de Lugo. Estánlle dando solución a 8 problemas, a 8 concellos da provincia. Non poden firmar máis convenios. Siga habendo outros 59 concellos que temos un serio problema. Usted dice que ningún alcalde a chamou. Mire, vou dicir unha cousa. Eu si levar a súa delegación. Usted ten compañeiros aí sentados alcaldes. Pregúntelle os problemas que teñen cos CAS, porque dice que tuvemos que esperar a carta que recibimos outro día para saber que é a competencia nosa. Non, mire. 2.150 animais que recibiu a Protectora de Animais, 53 viñeron de Sarria, 47 de Outeiro de Rei, 50 de Friol, Concello de Monforte 33, Concello de Guitiriz 44, Concello de Outeiro 36. Eso, porque os mandaron e pagaron por eles, sí que saben que teñen esa competencia. É dicir, cando calquera dos seus alcaldes ou dos nosos cada día temos que ir a recoller animais e darlle un tratamento ben, sabemos que é a nosa obligación. Por lo tanto, se a usted non a chaman unha de dúas, ou é porque non a coñecen, ou é porque non esperan moitas solucións de usted, porque en 9 anos xa tuvemos que ter posto algo encima da mesa. Por lo tanto, eu non me quedo con esa anécdota, quédome co que lle encargo para o futuro. Este pleno hoxe, por unanimidade, vai lle encargar un traballo, poña en marcha unha solución para que no pleno de dentro dun ano, 2 ou 3, non volva a decir os concellos da provincia non sabían que tiñan esa obligación. Por lo tanto, congratularme de que por primeira vez saquemos unha moción por unanimidade de todos e que esa unanimidade nos sirva para crear un servicio que nos dé a todos os concellos. Simplemente, co maior dos cariños, lle retiro unha cousa. Usted sempre é certo que utiliza a veces un lenguaxe. Home, mire, estamos na sesión plenaria da provincia, xa sei que nin de coña. Hai outra terminoloxía, pero en cuyo caso son cousas que, bueno, o mismo que usted non sabía que eu era tan sensible, pois eu xa vou sabendo de usted que esas afirmacións xa son frecuentes en usted. Por lo tanto, quedarme ca unanimidade de poñer un servicio para a provincia que seguro a provincia o agradece moito. Ben, debatida a moción, pasamos á votación. Eu sigo dicindo, e digo serio como veterinario, que é importante a sensibilización da xente. É dicir, eu creo que iso só vai conseguir, supoño, que como se consegue con tráfico. Pero, bueno, eu creo que é importante a sensibilización porque pouco sirve facer unhas boas instalacións para ter aí os perros almacenados e despois realmente a xente non se conciencia con eso. Bueno, pasamos á votación, creo que hai unanimidade, non? Seguinte punto. Asunto número 9, moción do Grupo Provincial Popular relativa á colaboración da Deputación Provincial de Lugo na elaboración e execución dos plans de emerxencias municipais. 6 minutos de voces do Partido Popular. Moi bons días a todos. Moi brevemente, non creo nin que sexa preciso os 6 minutos, continuando na línea iniciada na anterior moción que presenta o Grupo Provincial do Partido Popular, pois novamente poñemos en riba da mesa unha circunstancia absolutamente importante para os concellos, neste caso, que vela pola propia seguridade dos veciños e veciñas e tamén pola forma de consensuar
actuacións ante unha situación de emerxencia. Non? Creo que esta provincia, coa implantación dos consorcios de bombeiros, foi absolutamente positiva e fíxose un paso adiante no que a garantir a seguridade dos veciños e veciñas se refire. A creación dos grupos de emerxencia supramunicipal tamén colaboraron a dotar eses servicios de estabilidade e entendo que a seguridade mellorou, pero creo que é de vital importancia, e así non lo demandan as agrupacións de protección civil naqueles concellos en onde non existen, pois ter ese plan de emerxencias municipal. Non? Iso, como decía, aparte de poder permitirnos actuar con maior celeridade, con maior urxencia, tamén permite ás persoas que teñen responsabilidade pois en que está como mínimo quede un pouco máis delimitada e poidamos entre todos pois ter identificados onde están os principais riscos, identificar as fórmulas de actuación máis operativas, etc. etc. Aquí, neste caso, a propia competencia nas institucións provinciais está regulada por lei, na Lei 5/2007, en donde claramente se dirixe ás provincias que deben de facilitar a asistencia técnica financiera aos municipios para a elaboración e execución dos seus plans de emerxencia. Nesta dirección, pois é a proposta que traemos hoxe, que agardamos tamén conte co apoio de todas as forzas políticas representadas nesta corporación. Neste primer turno, nada máis. 6 minutos o vocero de NG. Sí, nos temas de emerxencias, de bombeiros, desde logo que son un lastre moitas veces para os concellos, un lastre económico, quere dicir, porque cando se legisla, aí se fai referencia á Lei 5/2007, fálase de competencias da administración local, trasládanse competencias á administración local, tamén á provincial, como son os plans de actuación municipal, os plans de emerxencia, protección civil. E claro, falta a parte económica sempre, cando se legisla, falase de facer transferencias, aí sempre queda a pega da transferencia económica, canto ten que poñer cada institución, cana vai poñer, igual que pasou co SAF aquí, un dos casos máis palpables. E agora que mencionou o consorcio de bombeiros, eu recordo que aquel consorcio que deixou feito o Partido Popular cando marchou, ou aquelas bases que despois modificouse nos anos 2008-2009, propoñíase, a 50% era a cargo da Xunta, 30% a Diputación e 20% os concellos. E foi unha proposta do Bloque Nacionalista Galego nesa reunión do consorcio, concretamente feita polos alcaldes do Bloque Nacionalista Galego e asumida por todos ao final, de que os concellos non pagaran ese 20% no consorcio de bombeiros, ou seja, que fora 50-50, que asumira a Diputación ese 20% restante. Desde logo que era lóxico, non? Nese sentido, dicirlle que nós aquí tamén vamos a votar a favor desta moción, aínda que non se concreta moi ben cales son eses mecanismos de axuda técnicos e tamén medios financeiros, se dice, e incluso tampouco se recolle como se recollería orzamentariamente nos orzamentos da Deputación, non? Pero xa lle adianto o noso voto favorable. 6 minutos o vocero do PSOE. Moitas gracias, señor presidente. Para empezar, creo que non é unha cuestión que admita tampouco un debate intenso nin necesario, porque non vai a aportar grande cousa anunciarles o voto favorable do Grupo Provincial Socialista, o voto favorable á proposta que fai o Partido Popular, o que non significa o voto a favor de que a Deputación empece a prestar este servizo. Calquera concello da provincia de Lugo que houvese solicitado no seu momento asistencia técnica dentro dos nosos medios de persoal, dentro dos nosos medios técnicos, que poidamos, sabe perfectamente que se lle houvese enviado ao seu concello a traballar sobre isto un enxeñeiro da categoría que sea, un profesional do tipo que sea. E senón que se buscaría outra solución. Eu fui un responsable da área de cooperación durante varios anos, e a verdade é que a min non me chegou ninguna solicitude en ningún concello pedindo
a asistencia técnica para esta cuestión. Non é tampouco materia de debate de como aprobaron os seus plans e tal. Eu creo que, é dicir, eso é unha cuestión que entra dentro do catálogo de prestacións da Deputación de Lugo, non pasa nada por reforzalo con este acordo do Pleno e tirar para diante. É verdade que o que é o apoio financiero pois non está concretado. Eu supoño que eso será máis prudente tamén agardar a que pois saibamos que demandas pode haber. Eu creo que no que é o custe económico da redacción dos plans de emerxencia non ten por que ser moitísimo do apoio técnico que poidamos facer, seguramente o poidamos facer sin custo adicional, co propio personal da entidade provincial, en caso de que, como digo, de que sexa solicitado polos concellos, en canto a custes de execución, de actuacións en concreto, teremos que saber o que é tamén e saber as dimensións do mismo, porque creo que non é o mismo falar de poñer unhas sinalizacións para facer unha evacuación nunha zona de inundación sobre hacia onde ten que transitar a persoa para poñer a salvo a súa seguridade que ter que facer un dique ou que ter que facer un muro de contención ou unha infraestructura de máis tamaño, onde creo que tamén debemos chamar a responsabilidade á Xunta de Galicia cando as infraestructuras sean desas dimensións sobre a súa competencia maior en emerxencias de tal. Por eso vamos a apoiar esta iniciativa que tampouco nos trae ninguna novidade clamorosa, senón que sí que o facemos e que saiban todos os concellos da provincia de que en específico tamén poden solicitar axuda e colaboración para elaborar estes plans de emerxencia. 6 minutos o voceiro do... Gracias, señor presidente. Non van ser necesarios, simplemente decir que é certo que os concellos que temos GES, pois temos avanzado parte deste traballo. Tamén é certo que todos estes planes, pasado un tempo, quedan obsoletos e hai que revisalos e hai que miralos. Igual que anteriormente, calquer colaboración da Diputación cos concellos, que como todos reconocemos aquí, e repetimos durante a mañá, é a colaboración con estos, pois afirmar, o sea, decir que vou votar favorablemente esta petición e ao mesmo tempo acollerme a proposta de tomar a palabra o portavoz do Partido Socialista para decir que o Concello de Becerrea sí que lles vai demandar colaboración para casos concretos e para alguna documentación que ten que elaborar deste tipo. Nada máis e moitas gracias. 6 minutos. Moi brevemente tamén e agradecendo o apoio a esta iniciativa. Non, probablemente seña das iniciativas das que hasta nin vai a precisar no momento inicial unha transferencia de capital, non? É máis unha organización dos medios que ten a institución, é máis pois ese ofrecemento que poida chegar aos concellos identificando 2 ou 3 técnicos que o servicio considere máis axeitados ou máis preparados para esta función e que os concellos, os concellales correspondentes sepan a quen dirixirse, non? É máis organizar un servicio e explicarllo aos concellos, especialmente aqueles concellos máis pequenos é que no día a día o que se trata de instrumentos como os planes de dinamización, hai a veces un concepto así moi ambiguo que a priori pode parecer un documento que non teña maior utilidade, pero neste caso eu son unha gran convencida que sí que o ten. Teno, primeiro, para que dentro dos concellos se organicen e analicen onde están os principais riscos, que a veces son recurrentes, e hai outros que pois son novedosos, e, sobre todo, ter unha forma de actuación coordinada, non? Insisto, máis que un tema económico, que despois, si o propio plan de emerxencias identifica determinadas actuacións que haxa que acometer, pois, evidentemente, necesitarase diñeiro, pero hasta incluso pode servir de base para que os propios concellos, nos plans de obras que se articulen dende a institución provincial, nos planes marco que se articulen dende a administración autonómica, pois poidan dirixir e priorizar as súas inversións pois pensando no que é máis importante para os veciños e veciñas, que, sin dúbida, a seguridade sí que o é. E facer ese estudio detallado, acompañado de persoal formado, ou polo menos que poidan consultar con persoas que teñen os coñecementos e que poidan ter a correspondente sinatura pois dese plan,
incluso ante unha emerxencia, ante a forma de actuar ante unha emerxencia, pois para moitos concellais, que como sabedes hai moita xente nos concellos e nos concellos pequenos que asume esa responsabilidade sin máis contraprestación que participar pois eso, nun proxecto político, pero que nin sequera son remunerados, pois como mínimo que teñan un instrumento que lles indique como actuar e tamén, en caso de que ocurra unha desgracia, ojalá que non sexa así, polo menos teñan un estandarizado unha forma de actuar que tamén poida limitar ou delimitar un pouco a súa responsabilidade, que eu creo que tamén iso é moi importante porque hai moitísimos casos na historia da política local que atopamos pois accidentes laborales ou algún risco derivado de actuar nunha emerxencia que remata pois cunha imputación ou incluso a nivel procesal, en algún caso acabou incluso cunha condena dun concellal, ao mellor poñía todo o que podía do seu entendemento e do seu saber facer, que non estaba máis obrigado a iso, que non pasara ningún exame, pero tendo estes instrumentos a todos lles permitirá tamén desenvolver a súa responsabilidade con maior seguridade, non? E máis sentíndose máis apoiados. Non creo que sexa necesario puntualizar nada máis. Agradezco a todos os representantes das forzas políticas o apoio desta iniciativa, facendo ademais pois unha valoración moi positiva desta iniciativa, desta actitude, desta e da anterior, que creo que ten que ser a senda do funcionamento desta institución. 3 minutos. 3 minutos, Venega, non? Ou vocir, nada. Entón, unha vez debatida a proposta, a moción, pasamos a votación. Hai unanimidade? Unanimidade para todos, sí? Ben. Seguinte punto. Asunto número 10, moción do señor deputado non escrito para que se seña concedido o indulto a Alejandro Fernández. Minutos. Gracias, señor presidente. Espero que non sexan necesarios. Hoxe, durante o pleno, falamos moito de vida digna, de igualdade, e eu creo que agora podemos falar de sensibilidade e xusticia social. Calquera de nosotros pode ser Alejandro Fernández, que é unha persoa que está en este momento ingresada na cárcel por un delito que despois vamos a comentar. A súa mai colgou en Changesors a petición de indulto e en 24 horas pasou de 3.000 firmas a cerca de 200.000. Todo empeza fai 6 anos, cando en un viaxe a Málaga ca súa novia e con un amigo da novia 20 anos maior que el, este dalle unha tarjeta que el non cree falsa, o sea, fíase da persoa que iba ca amigo da súa novia e utilízao para facer unha compra exactamente de 79,20 euros. A partir de aí, pois, detectan esa falsificación e acúsano de pertenencia á banda armada e a estafa, o sea, dous delitos graves e difíciles. Condénano a 12 anos que despois se quedan en 6 anos ou 5 anos. Está en libertad provisional todos estes anos, presentándose un e o 15 de cada mes na comisaría e agora está na cárcel despois de todo ese proceso. Os feitos innegables son que tiña 18 anos, o ambiente no que se movía realmente era un ambiente peligroso, con tipos que lle doblaban basicamente a idade, carecía e carece de antecedentes penales se sacamos este problema, está totalmente rehabilitado, traballou e traballa desde entonces de camarero fijo e incluso o seu jefe emite vos informes e está contento con él. Estamos falando de un plazo desde que se comete o delito hoxe de 6 anos. Non volveu a ter problemas ca xusticia, nin multas de tráfico, por poñer un exemplo, quer decir que o seu comportamento todo este tempo foi exemplar. Ten casa con opción a compra, leva 5 anos vivindo cunha muller que depende económicamente del e, en consecuencia de todos estes antecedentes, el e a súa familia pide indulto fai un ano e son, como saben todos, indultos son procesos que tardan e a veces cando son persoas con poucos medios e con poucos contactos casi nunca prosperan. Solo se se teñen amigos ou conocidos en altas instancias, como temos experiencia, isto suele prosperar.
Estos absurdos legales son demasiado frecuentes desde o meu punto de vista. Son tamén tardíos e extemporáneos, porque 6 ou 5 anos de convivencia pacífica normal eu creo que debían de servir como aval para que este señor non ingresara da cárcel, repito, por un delito de 79,20 euros cometido aos 18 anos e, cando menos, si isto que está ocorrindo vamos a calificalo de un despropósito. En un país de tenaces ladrones millonarios que pasean todos os días sin problemas, eu creo que isto é unha injusticia total e absoluta que che fai perder a fe na xusticia por escandalosa e discriminatoria. Eu, no meu concello, suelo levar algún tema deste tipo. Eu creo que este debería de terse aquí, debería de ter a anonimidade de todos os grupos, e, pola miña parte, nada máis e moitas gracias. Seis minutos o voceiro do BNG. Perdón, pensei que iba rotando os turnos de palabra. Ben, bueno, eu anuncio que en principio xa de entrada vamos votar a favor, simplemente uns comentarios ao respecto, non? En primeiro lugar, comentar que é algo que a maioría da sociedade temos claro, a perversidade da lei, non? Que, como dice incluso algún xuiz, lle teño oído comentar, que persigue aos roubagaliñas, pero deixa impune aos que rouban millóns. Aquí se roubas unha pequena cantidad, podes ir á cadea unha pila de anos, pero se dedicas a saquear as arcas públicas durante anos, seguro que non vas ou se vas é un tempo que compensa despois para darse a gran vida desde que se sale da cadea, non? Cando falamos de casos como este tipo, como deste tipo, hai que ter en conta que, teóricamente, as institucións penitenciarias, e eu creo que debe ser así, ademais, non están como un obxecto de vinganza da sociedade polo que fixo a persoa en cuestión, senón que o seu obxectivo final é a reinserción e, en todo caso, que esa persoa que, polo que fose, chegou a cometer un delito que o levou á cárcel, que o levou á cadea, pois se reinserte e, cando remate o seu proceso, cando menos, volva á súa vida normal. Se estamos ante un caso que, según nos dicen no texto da sentencia, está xa, esa función xa está feita, está completamente reinsertado, se leva unha vida completamente integrada na propia sociedade e, por riba, o delito que cometeu non foi un delito dunha gravedade suprema e que incluso non prexudicou a terceiras persoas dun xeito grave, o máis normal é que se lle dera ese indulto. Moito máis cando vimos nos últimos anos indultos que foron totalmente escandalosos, non? Entón, en todo caso, hai que preguntarlle a algún banqueiro por aí ou algún corrupto por aí que foi indultado en anos anteriores sin ningún tipo de cortapisas, sin ningún tipo de escrúpulos, e que seguiron facendo a súa vida con toda normalidade e seguiron facendo o mismo que facían anteriormente con toda normalidade. En todo caso, insisto, nós vamos votar a favor e témome, dadas a tendencia que leva o proceso legislativo no Estado español nos últimos anos, dado, por exemplo, a lei Mordaza que está neste momento en vigor, que, por desgraza, vamos ter moitos temas destes que traer aquí para evitar que moitos veciños e veciñas, moitos activistas dos movimentos sociales, simplemente por participar nunha mobilización, vanse ver condenados a condenas totalmente escandalosas que, insisto, o último recurso que queda vai ser a presión social, neste caso que nos corresponde aquí a nós co debate político e ca votación para conseguir revertir esas condenas. Insisto, vamos votar a favor, dando, por suposto, por feito que é certo, e non temos ninguna razón para dudalo, toda a exposición de motivos que ven na propio corpo da moción, así como a exposición que fixo acaba de facer o diputado non escrito. En todo caso, insisto, no voto favorable. 6 minutos o vocero do PSOE. Moitas gracias, señor presidente. Bueno, o tema cando menos interesante, pero eu creo que non debe circunscribirse exclusivamente ao indulto deste cidadán. Debemos
profundizar en por que chegamos a esta situación de ter que pedir indultos en situacións que parecen e semellan inxustas ou desmesuradas á aplicación da legislación. Pero é a aplicación da legislación, non é a aplicación da moral nin da ética de quen xulga, senón a aplicación da legislación. É a legislación que temos. É verdade que é asimilable a moitos outros aspectos da vida cotiá de calquera cidadán. Nun Estado que camiña cara, se tes fame, caridade, se non tes quen te cuide na túa vellez, beneficencia, e se non tes para comer botas mau de alguna cousa, pois indulto. Eu creo que ese non é un modelo de Estado que debamos compartir. Creo que non temos que apelar ao indulto, non temos que apelar á petición de perdón por incumplir unha legislación que precisamente é a que nos conduce á desprotección e que en moitas ocasións nos conduce precisamente a eso. O indulto deste señor non é só pola falta que cometera, non é só pola falta ou polo delito que tiña cometido. Roubar en un supermercado antes de 2014, daquela proposta de modificación do Código Penal do señor Gallardón, era falta, hoxe é delito. Pero iso é a legislación. Iso é a legislación que non marca. Pero non é só como tipificamos ou como catalogamos xurídicamente esas accións. É tamén todo o conglomerado de outras iniciativas, de outras políticas que se siguen desde os gobernos que nos levan a facer determinadas cuestións. E non é só o caso deste señor. Todos coñecemos o caso de aquela mai que foi indultada, pero que estaba condenada a 15 meses ou a 1 ano e 9 meses de cárcere por roubar, por pagar cunha tarxeta falsa, roubada, nunha farmacia, comida pos seus nenos e pañais pos seus nenos. O problema non é a tipificación do delito. O problema é que unha nai non tiña garantido leite e pañais pos seus nenos. Ese é o problema que está tendo a sociedade española. Un home que roubou 2 botes de leite infantil acepta 1 ano de cárcel. Esa é a condena. E acepta porque a condena non é polo feito, a parte forte da condena, non é polo feito de roubar 2 tipos de leite, é porque o fixo con violencia. Pero que Estado estamos construindo cando un pai ten que ir a unha farmacia e roubar 2 botes de leite para darlle de comer aos seus fillos? Que Estado estamos construindo? Ese é o verdadeiro problema. Temos un problema de base, non temos un problema concreto con Alejandro Fernández. Non temos un problema concreto con esa nai que non ten pañales. Condénanse tamén a 15 meses de prisión a un cidadán por roubar pizzas en un convento. É curioso este caso. Despois de roubar as pizzas no convento, e o pillan, di, eu douvos o que teño, son 10 euros. Son 10 euros. Roubounas congeladas, non para comelas todas xuntas, non se quería pegar unha fartada, quería ter algo que levar. Pero o problema non é a condena. O problema é o Código Penal que non ten certa sensibilidade con estas situacións. E o problema é a falta de dereitos e de garantías, a falta de recursos para que as persoas poidamos vivir con dignidade. 1 año de cárcel para un indigente por roubar media barra de pan. E hai que ser honestos, tampouco é o ano de cárcel polo valor do sustraído, é porque o fixo con certa violencia. E debemos de ser conscientes, calquera podemos chegar a esa situación. Por moi cómodos que estemos hoxe, podemos chegar a esa situación. E se chegamos a esa situación, a salida que nos queda é ir a roubar 2 botes de leite para manter os nosos fillos. Onde está o Estado? Onde está Europa? Onde está o hemisferio norte de dereitos e de benestar? Onde está?
Que estamos construindo? O problema non é o indulto de Alejandro Fernández, que de seguro que o merece, sin entrar en consideracións de realmente polo que foi condenado, que non foi só por ese gasto. A información que teño eu é que iba a comprar tamén unha PlayStation, algo moi diferente que 2 botes de leite para manter os fillos. Algo moi diferente que 2 botes de leite para manter os fillos. De verdade. Pero, independentemente deste caso, que non é illado, eu creo que temos que facer a reflexión sincera de que Estado estamos construindo e de a que situacións estamos facendo que se vexan abocadas moitas persoas. Non é bon, di o refrán, non, está mal pedir, pero peor está roubar. Pero é que ata hai sitios nos que non se pode pedir. Ata hai sitios nos que non se pode mendicar unha limosna para comer. Eso que lle pregunten á señora Ana Botella. Hai sitios nos que nin tan siquiera se pode facer eso. E iso, de verdade, máis alá do indulto, máis alá do feito concreto, de indultemos ou non indultemos a unha persona que fai isto, eu creo que temos que reflexionar sobre se o Código Penal se axusta ás necesidades desta sociedade e se os dereitos e prestacións e garantías de unha vida digna que temos como cidadáns independentes da nosa situación son ou non quen de curtar estas situacións dramáticas que a ninguén agradan. En aplicación da legislación, condéase. Hai que evitar que o cidadán teñamos que chegar á situación de delinquir para comer. Eu iso é, sinceramente, o que penso. Seis minutos o vocero do Partido Popular. Bos días, moitas gracias. Bueno, agradecerlle ao profesor Santos a súa clase magistral, é moi educativa, pero voume centrar un pouco no caso, vou tratar de ser breve. Respecto a este caso, anticipo que vamos a apoiar a moción, non en sí polo motivo, senón polo fondo, que é a lentitud da xusticia e o injusto que é que unha persoa nova, con 18 anos, cometa un error na súa vida e despois de 6 anos totalmente reintegrado teña que sufrir o castigo. Pero o certo é que o caso non foi por gastar 79 euros, está o recurso presentado no Supremo, a sentencia do Supremo, donde di que o castigo é por tráfico de tarxetas de crédito e por falsificación, non por gastar 79 euros nun supermercado. É que as compras foron en whisky, en cerveza, que non son pan para comer ou pizzas. Confío na xusticia, porque non quedaría outra, e non estaríamos aquí se non confiáramos na xusticia e na súa independencia. Pero a veces esta lentitud acaba chegando a casos como que aquí se aborda. Entón, atendendo a esa lentitude e a ese rapaz que era un rapaz e que cometeu un erro na súa vida, pero que agora parece que está totalmente reinsertado. Unha vez tamén visto que o que dixo o propio ministro do Interior en funcións, que se está revisando o caso, tendo en conta tamén, sin saber se un goberno que se está estudiando, se un goberno en funcións pode conceder indultos que se está estudiando, pois vamos a apoiar a petición. Moitas gracias. 3 minutos. Bueno, pues gracias, señor presidente. Agradecer a unanimidad. Básicamente, o fondo, obviamente, nadie discute que o pequeno pudo ser utilizado a persoas de 18 anos por outras persoas, que el inconscientemente o fixera, pero a realidad é que desde ese momento esta persona non tuvo ningún problema de ningún tipo que xusticia, traballa, etc. e faino. Respecto ao resto, as outras posturas, pois vai permitir que eu tamén, para rematar e rebaixar un pouco este tema que é grave e que eu creo, repito, de xusticia social, recordar unhas sabias palabras pronunciadas no siglo XVIII por Ugo Fosculo, un escritor italiano, que se chamaban as cruces de los ladrones. E dice, en tiempos de las bárbaras naciones colgaban de las cruces los ladrones, mas ahora en el siglo de las luces del pecho del ladrón cuelgan las cruces. Eu creo que isto temos que evitarlo entre todos e cada un que faga que o pague, pero neste caso, repito, creo
que é unha persoa totalmente rehabilitada e que non merece colgar da cruz. Nada máis e moitas gracias. 3 minutos, Venega. 3 minutos o voceiro do Partido Socialista. Moitas gracias, señor presidente. A verdade é que aleda saber que hai unanimidade en esta moción relativa a un indulto por unha situación sobre a que xa temos falado. O Partido Socialista votará a favor de pedir ao Consello de Ministros que conceda ese indulto, pero faino de verdade, coa mágoa de que se quede o debate, de que se quede toda a acción en torno a isto solo sobre o indulto de unha persoa que creemos que perfectamente estará reinsertada. Esa é a nosa política, é a nosa ideoloxía. Creemos na reinserción das persoas, porque non creer na reinserción sería deixar de creer nas persoas, eso sería unha catástrofe de verdade queda dramática. Agardo de verdade que en outras instancias, en outras cámaras que poden gobernar, sexan capaces de chegar ao entendemento como chegamos en esta cuestión na Deputación Provincial de Lugo e sexan capaces de abordar todas as iniciativas que son necesarias e que non son só en materia penal, en materia civil e en materia xurídica, senón que o son tamén en materia social, en materia de garantías dos cidadáns de que poidan vivir con dignidade. 3 minutos o voceiro do Partido Popular. Logo a votación. A unanimidade o seguinte punto. Bueno, rematada a parte resolutiva, pasamos á parte de control e fiscalización. Se mo permito, señor presidente, leería sin solución de continuidade os puntos 11 a 16, ambos inclusive, agás que, porque é unha simple dación de conta. Sí. Se non é inconveniente... Asunto 11, conta do informe de avaliación do cumprimento de obxectivos que contempla a Lei 2/2012 de Estabilidade Orzamentaria e Sustentabilidade Financeira a 31 de marzo de 2016 e previsións a 31 de decembro de 2016. Asunto 12 sería dar conta do informe de avaliación do cumprimento do obxectivo de estabilidade orzamentaria, da regra de gasto e da débeda pública con motivo das liquidacións e contas anuais a 31 de decembro de 2015 para o acompañamento da conta xeral de 2015. 13. Conta da información económica da Deputación de Lugo a 31 de marzo de 2016. 14. Conta dos informes do primeiro trimestre de 2016 relativo ao cumprimento dos prazos da Lei 15/2010 da Deputación de Lugo, da Sociedade Urbanística Provincial de Lugo S.A., do Consorcio Provincial para a Prestación do Servicio contra Incendios e Salvamento de Lugo e da Fundación para o Desenvolvemento das Tecnoloxías da Información e da Comunicación TIC, e informes dos meses de xaneiro, febreiro e marzo de 2016 do Real Decreto 635/2014. Conta das resolucións da Presidencia adoptadas durante o mes de maio de 2016. E o asunto número 16, comunicacións da Presidencia, das que non teño constancia. No 17, rogos e preguntas regulamentariamente formulados. Rogos por escrito non se teñen formulado. Preguntas por escrito tampouco, non sei se... Quería facer unha pregunta, se se pode. Eu xera aquí nun pleno anterior fixera unha pregunta polo estado das carreteras que afectan no meu concello, pero sobre todo é transmitir as queixas dos compañeiros meus do Partido Judicial, sobre todo polo retraso que se está a facer no desbroce das carreteras e pola conservación. Eu personalmente ainda falei con Argelio outro día, pero, bueno, creo que outro día Pilar me parece que lle transmitiron tamén as queixas, sobre todo ali nun tramo que hai no Concello de Taboada, que é a zona de Taboada dos Freires, que é por onde se transitan moitísimos camións debido a unha fábrica de queixos que hai ali, está nun estado verdadeiramente lamentable. O que dicía, non só nesa, pero, bueno, en todas, pero que se tomaran as medidas oportunas para podelo arreglar o máis pronto que se poda. De acordo, tomamos nota.